Boas tardes a todos e benvidos a este novo lugar. Debido á pandemia que estamos sufrindo, pois por primeira vez, non sei se algunha vez houve un pleno fora do Salón de Plenos, pero, bueno, de que eu recorde, nunca houve. Entón, pois benvidos á Casa de Cultura neste caso. Antes de comenzar, pediría que guardáramos un minuto de silencio por todas as víctimas e todas as persoas afectadas por esta pandemia que falleceron, esas casi 28.000 persoas que falleceron no Estado español. Entón, pois, bueno, por todas as que falleceron, as que levan fallecido en todo o mundo, pero as 28.000 que falleceron no Estado español. Entón, pois, pediría que se fixera un minuto de silencio en honor a estas víctimas. Bueno, pois comezamos entonces o pleno polo primeiro punto, que é a aprobación se procede das actas das sesións anteriores celebradas os días 30 de xaneiro e 6 de marzo de 2020. Hai algunha cuestión sobre estas actas? Eu teño varias. Vale. Siguen sin aparecer moitas cousas que se falan sin aparecer nesas actas. Se me poño a empezar a describir todo, estamos aquí esta mañá, pero eu quero que aparezcan por lo menos dúas cousas que non aparecen en ningún sitio. Vamos a ver. De todas formas, non quero quitar, podes dicir o que consideres, pero digo que agora as actas dos plenos grábanse e emítense por como se graban, non sei por qué están gravadas e emitidas na páxina web. Non sei por que non aparecen aquí. A ver, eu non son o que recolle a acta. O que recolle a acta é a secretaria. Eu digo que calquera persona que queira ver o pleno na súa totalidade está, pois, na páxina web do Concello. Entón, non ten máis que buscalo, entón, pois, está aí e pode velo en directo porque para iso se grava. De todas formas, as actas, o importante, independientemente de recoller as opinións de cada un, o importante é os acordos, e os acordos ten que reflejarse exactamente na acta. Pero, bueno, tú... Pero é moi importante que tamén as cousas que se dicen que queden reflejadas. Vale. Pois indica logo. En que acta é? Pois, mire, na primeira, na do 30? Na página 14, no penúltimo párrafo, como o alcalde responde que a obra está xudicada, estamos falando do sótano da segunda fase da Casa de Cultura. Sí. Está xudicada por procedimento público, a parte do sótano non figuraba no proxecto, está a facerse agora. Indica que o costo económico pódese consultar en secretaría. Vale, pero eu pregunteille varias cousas que non aparecen aquí reflejadas. Eu pregunteille quen iba a asumir os daños en forma de grietas que van a aparecer na Casa de Cultura porque se está traballando por debaixo da cimentación da Casa de Cultura vella. Aparece a pregunta... eu non sei se a pregunta está reflejada. Me refiero á pregunta, porque o que responde o alcalde, en tal caso, terei que dicir eu que hai que poñer o que digo eu, porque usted ten que falar sobre o que pregunta e dicir vostede... Pode aparecer? Que? O que eu pregunto tampouco pode aparecer? Sí, por eso digo, pero polo que respondo eu, teño que dicir eu se está ou non reflejado. É que a iso non me contestou.
Usted, a súa pregunta está reflejada, sí ou non? No. Vale, pois diga o que é a súa pregunta. Quen vai asumir os daños en forma de grietas que van a aparecer na Casa de Cultura porque non hai nin proxecto nin dirección de obra desa parte. Entón, usted dice que é unha obra menor. Non, o que digo eu non me ten que dicilo. Bueno, Usted diga o que dixo usted. non é necesario o proxecto. Usted dixo que non era necesario o proxecto. Eu dixelle que había uns muros de sótano. A ver, eu volvo a repetir. O que dixen eu non me diga o que lle dixen, porque eu estou de acordo conforme co que dice na acta. Usted diga o que non lle reflejan do que dixo usted. Volvo a repetir entón o que dixen eu. Vale. Quen vai asumir os daños en forma de grietas que van a aparecer na Casa de Cultura por estar traballando por debaixo da cimentación da Casa de Cultura. Dixenlle tamén que tiña que haber un proxecto porque había uns muros de sótano que se estaban facendo por debaixo da segunda fase da Casa de Cultura. Tamén que se invadiu con esos muros de sótano, invadiuse suelo público e saliuse por debaixo da acera. Tamén lle dixen que no momento de meter instalacións debaixo da acera habría que romper ese muro de sótano, que iba a correr por gastos. E usted non me contestou. Tamén lle dixen que se chega a facelo cualquier outra persona do veciño de Viana, pois seguramente usted xa lle había parado a obra. Quería que aparecera iso. É posible. A ver, eu non vou dicir o que ten que aparecer, eu só ten que dicirlo o que recolle a acta é a secretaria, eu non recollo as actas. Entón, consultará o que exactamente se iso aparece na grabación, e se aparece na grabación, que se recolla na acta. Se non aparece na grabación, non se vai recoller, lógicamente. Digo eu, iso decido lela. De todas formas, eu digo para o sucesivo, se quere que sea literal todo o que tal, o mellor é entregalo por escrito. Entonces é literal. As preguntas por escrito, literales, entonces recóllese literalmente todo o que quere dicir. Porque, claro, de palabra é moi difícil recoller literalmente todo o que se recolle, o que se dice. Pero, bueno, se ela considera de que está na acta e de que está recollido nas cámaras e na grabación de voz, pois, por mí non hai problema ningún que se recolla todo. Ao contrario, para iso son as actas. Algúnha cousa máis? Sí, teño un segundo apartado. Na pregunta, cando se lle fixo, a ver se había proxecto, bueno, nas obras que estaba facendo desde a carretera de Belariño co acceso do Cabo da Vila, eu preguntei a ver se había algunha clase de proxecto e usted díxome que non, se o pode decir, díxome que non había proxecto porque era unha obra menor. E eu dixenlle que non podía ser unha obra menor porque había un muro de máis de 5 metros de altura. A ver, o que dixen eu, xa yo dixen antes, eso non me ten que dicir o que dixen eu, diga o que dixo vostede, non aparece, pero o que dixen eu non. É que quero que quede constancia tamén do que dixo usted. Pero eso non pode ser, porque eso digo eu. Entón, o que digo eu non ten que me dicir a min, despois non acta se recolle ou non o que dixen eu. Eso terei que dicir eu. É que está faltando usted a verdade. Entón, quero que quede constancia de que falta... Mira, isto non é un debate, isto é solamente usted diga o que non lle recolleron do que dixo usted. Entonces, a secretaria toma nota e despois consultará o que considere pertinente da grabación e entón, pois, recollerá o que considere pertinente ela. Eu non lle vou dicir nin o que ten que recoller ou non, que é ela que ten que decidir o que ten que recoller. Pero o que non me pode dicir é que ten que recoller o que dixen eu, porque o que dixen eu, para min, está recollido. Entón, non vou protestar polo que dixen eu. Non aparece recollido. Bueno, aí va. É unha discusión de tontos. Algúnha cousa máis? Vale. Algúnha cousa sobre as actas? Sobre a primeira acta, perdón. Pola segunda ainda non... No, pero iso non é sobre a acta. Estamos falando sobre a acta. Se quere dicilo antes... Vale.
Vale. No, eso, a ver, as preguntas contéstanse no seguinte pleno ordinario. Por desgracia non houve ningún pleno ordinario, pois nisto non se contestan as preguntas, porque é un pleno extraordinario. Entón, no próximo pleno ordinario, lle contestarei esas preguntas que nese momento non lle contestei. De todas formas, se quere consultar calquera tema deses, do que costou e todo o que tal, non ten máis que ir polo Concello e preguntar á Secretaría os decretos e as resolucións do Goberno pois, do que se pagou por todo eso. Non ten máis que pedilas e xa se lle darán. É dicir, pero, bueno, se quere que lle conteste eu, pois o próximo pleno xa lle contestarei esa pregunta. Pero, bueno, isto, estamos falando das actas, iso non ten, é outra cuestión. Algúnha cousa sobre a acta? Nada. Bueno, pois procedemos á votación da acta do pleno celebrado o 30 de xaneiro de 2020. Votos a favor da acta? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobada por 7 votos a favor e 3 abstencións, non? Agora aquí líome para ver os votos todos. A seguinte acta é a do pleno da Corporación da sesión extraordinaria do 6 de marzo de 2020. Hai algunha cousa sobre ese pleno na acta? Nada. Votas a favor da acta do 6 de marzo? Apróbase por unanimidade. O seguinte punto da orde do día é dar conta das resolucións da Alcaldía desde o número 43/2020 hasta o día da convocatoria. Son todas as resolucións da Alcaldía que figuran aquí e que están desde ese día do pleno ordinario de xaneiro hasta o día de hoxe. O seguinte punto da orde do día, que é o terceiro punto, o terceiro punto sería dar conta do expediente número 166/2020 de dotación dun crédito extraordinario financiado co superávit para atender os gastos sociais derivados do COVID-19 e a convalidación do mesmo polo Pleno da Corporación. Debido á pandemia que nos asola, que ainda non acabou, que levamos 3 meses con toda esta situación que derivou nun estado de alarma que ainda estamos nel, ainda non acabou, a pesar de que xa estamos na última fase de desescalada, xa estamos na nova normalidade aquí en Galicia, durante ese período o Goberno sacou unha posibilidade de incorporar un 20% do superávit orzamentario da liquidación do ano 2019, incorporalo para actuacións derivadas do COVID, é dicir, todo o que serían gastos sociais derivados e tamén medidas de protección, é dicir, que serían todo relacionado neste caso, cas EPIs, protección individual, cos equipos de protección individual que se puderan contratar ou comprar polo Concello e todo relacionado con ese aspecto. Entón, dentro do equipo de goberno da alcaldía incluouse un procedimento para poder sacar ese crédito extraordinario do superávit de 2019 para facerse cargo dos gastos que supoñería todos os aspectos relacionados anteriormente. Este expediente, que figura en toda a documentación do pleno, supuxo que ese 20% son ao redor de 24.000 euros. Exactamente, digolle a cifra exacta, serían 28.068 euros, que é o 20% dos remanentes que había do ano pasado. Entón, nesa aplicación,
orzamentaria, pois foi onde fixemos todo, onde cargamos os costes que supuxo fundamentalmente da compra de EPIs que se fixeron por parte do Concello de Viana. Entón, pois, a parte tamén, pois, a parte que supoña dos gastos social, sobre todo nos servicios sociais, que ainda, pois, pode aplicar a partida esa, pois, durante todo o ano 2020. Entón, pois, bueno, temos o que dicía o decreto do Goberno, pois é que esta aplicación orzamentaria, esta reforma ou este expediente de dotación do crédito extraordinario, pois tiña que ser convalidado pola Corporación Municipal. Entón, pois, por iso ven tamén como dar conta e convalidación por parte da Corporación Municipal. Non sei se tedes algunha cousa que dicir sobre este aspecto. Bueno, pois entonces pasamos á votación. Votos a favor da convalidación. Apróbase por unanimidade a convalidación do expediente de dotación dun crédito extraordinario financiado co superávit para atender os gastos sociais derivados do COVID-19 e a convalidación do mesmo polo Pleno da Corporación. Pasamos ao punto cuarto, que sería dar conta das actuacións realizadas para paliar a situación de crise sanitaria ocasionada polo COVID-19. Antes de nada, e antes de empezar con este a dar conta, pois, dende esta alcaldía, dende este goberno, pois, gustaríanos recoñecer o grande esforzo, o exemplar comportamento, a fortaleza, o grau de esperanza e a solidaridade que tuvo toda a poboación de Viana durante estes 3 meses. Tamén, así como tamén as normas e todo relacionado coa situación que tuvemos vivindo e tamén como levan a cabo pois, o cumprimento de todas estas normas. Temos que ter en conta que a situación é moi complicada, foi moi complicada, agora por sorte parece que estamos saindo dela, pero houve meses moi duros para a poboación de Viana e para toda a poboación, incluso podemos dicir casi mundial, non solamente da Península Ibérica ou do Estado español, senón de toda a Europa e, bueno, de todo o mundo, porque a epidemia e a pandemia continúa a facer estragos. Tamén, dende logo, me gustaría agradecer e valorar o esforzo dos traballadores e traballadoras que estiveron ao pé do cañón durante todo este tempo, é dicir, desde os sanitarios, primeiramente, pero tamén as forzas de seguridade. Aquí no noso Concello as policías locais que estiveron todos os días na rúa, estiveron todos os días traballando e facendo a súa labor e tamén levando información e levando medicamentos e levando comida aos veciños e veciños que non se podían desplazar ou que era complicado que se desplazaran. Tamén agradecer e valorar os negocios que estiveron sempre abertos e que estiveron atendendo a poboación de Viana, porque, bueno, dende logo, tamén é importante recoñecer que eles estiveron na primeira liña. Igual que o personal administrativo do Concello, de limpeza, as brigadas de obras, etc. Sempre me quedará algunha persona que agradecerlle, pero, bueno, dende logo, toda a poboación se comportou dignamente e moi adecuadamente, entón, pois, é digno de mención e por iso quero agradecelo dende este posto da alcaldía. Dende o Concello, o primeiro que fixemos, dado a situación que houve, pois, lóxicamente, pois, isto, hai xusto hoxe 3 meses que foi, é dicir, o decreto de alarma foi o 14 de marzo, pero efectivizouse, que era un sábado, efectivizouse un lunes, que era o lunes 16 de marzo, é dicir que hoxe é 16 de xuño, son xusto 3 meses. Dende o Concello, xa digo, dende o primeiro momento, o que tentamos foi solucionar os problemas e axudar dentro das nosas posibilidades e dentro das nosas competencias. É dicir, todo este estado de alarma o que fizo foi tamén que moitas competencias pasaran a depender do Estado e da Xunta. Entón, bueno, dentro do Concello fizemos o que puidemos neses aspectos e tamén intentamos axudar dentro das nosas posibilidades.
Eu gustaríame facer un análisis en varios apartados. Primeiro, sería un análisis da atención aos colectivos perxudicados, aos colectivos que tiñan problemas de risco. Nese primeiro punto apartado da atención aos colectivos, aí para nós o primeiro foron as persoas maiores, os desfavorecidos e tamén os grupos de risco. Xa digo, o primeiro decreto que houbo de paralización debido ao estado de alarma foi o 16 e o 18 de marzo, 2 días despois, xa sacamos un bando no que mantiñamos os servicios sociais activos para que esa axuda e ese traballo desde o Concello o puideran recibir todos estes colectivos que estaban en risco. E así reforzamos tamén os servicios sociais, reforzamos o servicio de axuda no fogar, mantivémolo, reforzámolo, establecimos un servicio gratuito de reparto de comida e de menciñas. Eso xa foi a partir, xa digo, desde o 18 de marzo. Foi un servicio que foi mantido e elevado, como dixen antes, pola Policía Local, que se desplazaron a todos os pueblos que o necesitaron, a todos os núcleos rurales, e incluso a Viana, para levar comida, para levar menciñas, sobre todo a estas persoas que, pola súa situación de grupos de risco, era mellor que estuveran na casa e que non saliran nin siquiera a comprar a súa comida. Entón, todos os que necesitaron avisaron ao Concello, para iso sacaron os bandos, para que puideran recibir eso na súa casa sin ter que desplazarse. Tamén, dentro desa atención ás persoas maiores, tamén foron persoas en grupos de risco, tamén foron os primeiros que recibiron EPIs por parte do Concello. É dicir, todo ese grupo de risco empezaron a recibir os EPIs, os equipos de protección individual, empezando polas persoas que estaban no servicio de axuda no fogar xa no 14 de abril, é dicir, un mes despois do establecemento do estado de alarma, xa empezaron a recibir eses equipos de protección individual, a pesares de que a disponibilidade do Concello era moi limitada, debido que as autoridades competentes da Xunta e do Estado non nos proveían de moita cantidad, ao contrario, de pouca. Entón, decidíramos comprar, pero era moi difícil tamén adquirir eses EPIs neses momentos. Xa digo, no momento que puidemos, xa empezaron a recibilos. Outro colectivo que tamén, independientemente de que non era grupo de risco, que sufriu tamén o seu, por culpa de que tuveron que estar confinados moito tempo, foron as nenas e os nenos, a poboación infantil, que tuveron confinados moito tempo, meses, confinados nas súas casas. Entón, nós o que procuramos foi levarlles, de alguna maneira, un pouco máis levadeira a súa prolongada reclusión. É dicir, entramos en contacto, por exemplo, con Mago Teto para felicitarlle o cumpleanos a todos os que estaban confinados e que facían o cumpleanos neses momentos, e que, claro, neses momentos non podían celebralo como lles houbera gustado, senón que tiñan que estar metidos na casa e non podían nin falar, nin ter ese contacto cos amigos. Entón, agradecerlle a Mago Teto, que tamén colaborada co Concello para que se chegara unha felicitación máxica aos seus móviles, en forma de un pequeno vídeo, para que, de alguna maneira, poderlles alegrar algo ese día. Tamén, a principios de maio, a finales de abril, principios de maio, tamén sacamos un concurso de relatos dentro do confinamento, para que puideran facer os seus relatos, incluso gravar os vídeos, dotando con premio, e que participaron un montón de nenos de todas as edades, para que puideran facer ese pequeno traballo, para que se puidera facer unha visibilidade, tamén tuveran ese entretemento que tamén lle repartimos entre todos 2.000 euros do que son os relatos do confinamento. E tamén, despois, repartimos para os nenos, a poboación infantil, menores de 18 anos, máscaras gratuitas de varios usos a todos e a todas que lles foron levadas aos seus domicilios, un por un, a todos
nos días que se puideron tamén repartir, tamén foron a través da Policía Local e tamén no Servicio de Axuda no Fogar. Outro aspecto que tamén é importante dentro destes dos colectivos que quería comentar son as residencias da terceira idade. As residencias, como ben sabedes, como ben oístes todos nos medios de comunicación, foi dramático a súa situación. Entonces, aí producíronse montóis de mortos en todo o Estado, en Galicia tamén, moitos mortos, moitos afectados. Entón, bueno, pois aquí, por sorte ou pola actuación tamén deles, das propias residencias, pois non houve ningún afectado, e nós tamén tratamos de estar en contacto con eles para pendentes deste sector que tiña tantos problemas. Tuven en contacto permanente cos directores, coa directora da residencia de aquí do Ferradal, da residencia máis grande, da que é a titularidade da Xunta de Galicia, e tamén pola da de San Roco, por suposto. Na do Ferradal, desde logo, foron os primeiros que recibiron as máscaras, o día 27 de marzo, as primeiras máscaras que recibimos nós, que recibiu o Concello de Viana, foron donadas á residencia de aquí do Ferradal, que non tiñan máscaras e que ninguén lles proveía de máscaras para os seus traballadores que cando estaban nunha situación que era no peor das situacións que pasamos durante toda esta pandemia. Pois xa digo, as primeiras 50 máscaras que recibiu o Concello foron donadas íntegramente para a residencia do Ferradal. A de San Roque, o día 31 de marzo, tamén lle mandamos outras 50, que tamén conseguíramos neses 4 días, igual que tamén lle donamos xel hidroalcohólico, guantes ou luvas de plástico, todo o material que necesitaron neses momentos que non o conseguían. Entón, estuvemos atentos dentro das nosas posibilidades. Lóxicamente, 50 máscaras para a residencia da terceira idade do Ferradal é moi pouco, porque realmente xa son máis traballadores e quadra dos 50. Que pasa? Que non había máis, nin tiñamos nos máis, nin eles tiñan. Entón, era o que conseguimos naquel momento. Outro dos aspectos que tamén tuvemos moito en conta foi o Servicio de Axuda no Fogar, que continuou funcionando durante todo este tempo, ao contrario, incluso aumentou as horas, porque a Xunta de Galicia deu máis horas durante o período de alarma para atender a xente necesitada dese servicio, a pesar de que algúns consideraron que non debían darlles ese servicio neses momentos porque tiñan medo e preferían que non lles fora ninguén, nin siquiera ao Servicio de Axuda no Fogar. Pero, outros tamén o necesitaban e tamén se lles deu. Entón, ao Servicio de Axuda no Fogar, que tampouco non conseguía material, tamén lles repartimos dentro das nosas posibilidades material, tendo en conta que incluso é un servicio que, en última instancia, depende do Concello, a pesar de que o leva unha empresa privada, é un servicio de titularidade municipal. Entón, xa digo, no 31 de marzo, por exemplo, que foi un día que conseguíramos un pouquiño máis que nos mandaran, tamén a primeira vez que recibiron, xa lles demos 100 máscaras, xel hidroalcohólico, batas, luvas de plástico que non tiñan absolutamente nada. Entón, a partir dese día, tuveron a disposición todo o material que necesitaron para poder atender en debidas condicións a xente que iban aos domicilios que lles iban, e incluso tamén despois foron as persoas que repartiron no seu momento cando decidimos e cando pudemos conseguir máscaras para todo o mundo, foron os que procederon a repartir esas máscaras no medio rural porque eles estaban xa ali, porque iban todos os días a facer o traballo ao medio rural, aos núcleos rurales. Entonces, foron os que lle repartiron e foron as persoas que tuveron en contacto. Tamén, outro dos aspectos que tamén tivemos en conta durante eses colectivos son os negocios que estaban abertos ao público. Según os outros non conseguían tampouco material de protección, os negocios que estaban abertos ao público tamén eralles moi complicado conseguir elementos de protección, sobre todo máscaras,
batas, luvas, etc. etc. Entón, pois tamén, a partir do 2 de abril, démoslles a todos, dentro das posibilidades, pero empezamos por darlles máscaras a todos os traballadores, algunha máscara, e recibiron tamén, despois, posteriormente, según fomos, tamén recibiron pantallas protectoras, máscaras, batas, luvas, de todo. É dicir, todo o que necesitaron é o que pedían, porque dentro das posibilidades, é dicir, que incluso, pois, a día de hoxe, se necesitan, pois, tamén está a disposición deles. É dicir, que durante todo ese tempo recibiron e reciben todo o que necesitan para poder atender con debidas garantías, tanto para eles, que son os que están a atención ao público, como a veciñanza, todos os veciñas e veciños que van a comprar a eses lugares. Outro dos aspectos, outra das cuestións que tamén para nós é moi importante, e foi moi importante durante todo este tempo, pois era a información. É dicir, eu penso que a poboación, cuanto máis informada tea, moito mellor para que realmente sepa o que hai. É dicir, se hai pouca información é cando ten máis medo. Entón, dende logo, para nós, intentamos, dende o primeiro momento, darlle toda a información da que dispoñíamos. Intentamos informar non solamente das cuestións directamente solo do Concello, senón de todo o que salía en todas as semanas no Boletín Oficial da Provincia, no DOGA, en todos os aspectos. Entón, neste caso, teño que tamén recoñecerlle a súa labor á Secretaría, porque fora pola semana ou fora ao fin de semana, pois estaba pendente do Boletín Oficial do Estado, estaba pendente de todo para saber realmente ao que nos enfrontábamos, porque cada 2 días, cada día, cambiaban as normas, cambiaban as cousas, entón, lóxicamente, era importante informar. Moitas veces, claro, esa información, cando tiñas que estar encerrado na casa, para que chegara, a única forma era vela por medios telemáticos, vela a través da páxina web do Concello, ou vela polas redes sociales. Era moi difícil facerlle chegar porque realmente esa información para que tuveran na casa puntualmente cada un era imposible porque dada a situación que había, pois non se podía levar. Pero, bueno, todo o mundo puido, a través, xa digo, de medios telemáticos, poder chegar a esa información. Toda esa labura pois foi moi inxente. Dende logo, temos que dicir que houve un gran traballo por parte de todos os traballadores do Concello, os funcionarios que traballaron, que moito estaba pechado, pero que estaban dentro, moitos deles, que tuveron atentos a todas as cuestións que había que informar. Con dicir un exemplo, durante estes 3 meses dictáronse 29 bandos. É dicir, estamos falando de que en 90 días, 29 bandos, casi salía un bando cada 2-3 días. Entón, nunca tal, polo menos desde que son eu responsable do Concello, nunca tal cantidad de información se tuvo que dar á ciudadanía. É dicir, xa sei que moitas veces era aburrido recibir tanta información porque todos os días un bando dunha páxina, moita xente salíalle un pouco duro de ler, pero era o que había e era o que había que informar. Todo o mundo tiña que ter dereito a ter esa información. E así o intentamos facer e así o fixemos. E entón, deses 29 bandos, xa digo, empezando desde o día 13 de marzo, que dictáramos o primeiro bando, suspendendo determinados actos que había programados polo 8M, hasta o día de onte, que dictamos outro bando para a nova normalidade. Foron en total 29 bandos. Informouse de todo, dende temas máis locais a máis xerais, incluso tamén informamos dun das informacións máis dolorosas, que foi cando tivemos o primeiro caso de coronavirus aquí no Concello. O primeiro caso confirmado polas autoridades sanitarias, que a min, dende logo, non me confirmaron ningún máis. Por moito que falei cos responsables, non me quixeron confirmar ningún máis. Hai noticias e hai faladorías de que houve máis, ou incluso poden considerarse reales, pero, dende logo, confirmación oficial solamente houve do primeiro caso. Entón, eso tamén se sacou un bando para explicarlle á ciudadanía de que tiñamos un caso de COVID.
E tamén, dentro das posibilidades que houve, tamén enviei, eu personalmente, 4 comunicacións á veciñanza, aproveitando o reparto das máscaras para que tuveran coñecemento da súa utilización, como se utilizaban, e tamén que non caeran de alguna forma nunha falsa posibilidade de que era con esa máscara que xa se evitaban todos os peligros, senón que tamén se informou verazmente de que as máscaras non solucionaban todo, senón que eran realmente un elemento de protección, pero que tamén nos tiñamos que protexernos a nos mesmos salindo o mínimo posible, guardando as distancias de seguridade, igual que temos que seguir facendo hoxe en día. Xa digo, todo eso foi o que é a labor de comunicación que fixemos e intentamos facer por parte do grupo de goberno, por parte da administración municipal. Xa digo, podía ser mellor ou máis explicada ou tal. Intentámoslo facer o mellor posible, intentamos que todo o mundo coñecera toda a situación. Incluso cambiando ás veces dun día para outro cuestións. Recordo, por exemplo, da pesca. É dicir, un día saliu un decreto que se podía pescar, dalía 2 días dicindo que non se podía pescar. Pois fizemos un porque xa se podía salir, de que a xente, que hai bastantes aficionados que podían ir de pesca, pois dalía 2 días saliu unha normativa do BOE que dicindo que non se podía. Entón, tuvemos a sacar outro bando para dicir que non se podía. E despois, dalía outros 3 días, volveuse a poder. Pois eran cousas que sucedían e que as administracións que tiñan a capacidade de decidir, pois fixeron así. Outro dos aspectos que para nós tamén foi importante foi, xa dixen, as actuacións relativo ao que podíamos facer nós. E unha das actuacións que podíamos facer nós foi prover ou intentar prover de equipos de protección individual á xente, porque realmente foi o que as administracións competentes na materia, pois, de alguna forma explicaban á ciudadanía, porque dicían que, a pesar de que, por exemplo, no caso das máscaras, no primeiro momento, dicían que non eran obligatorias, dixeron moito tempo, ao final, agora, son obrigatorias, e todos os temos que levar de alguna maneira. Entón, nós o que intentamos é solucionar ese problema porque a xente non podía acceder a elas. Entón, xa digo, fomos dos primeiros que conseguimos esas 2.000 máscaras que adquirimos, que chegaron, pois, esas 2.000 máscaras cirúrxicas, máis as que recibíamos da Xunta e tamén de donativos, pero, esas foron as que permitiron que repartíramos a toda a veciñanza sin distinción. Hasta daquela, pois, tiñamos que ir repartindo pouco a pouco aos colectivos máis peligrosos, desde o punto de vista, entre aspas, que tiñan máis peligro e que eran colectivos de grave risco. É dicir, empezamos, por suposto, pola residencia a repartir, porque a residencia era para nós o colectivo máis peligroso, desde o punto de vista, vendo a situación que tiñan noutras partes do Estado e de Galicia. Entón, como non tiñan, empezamos por aí, tamén seguimos polo servicio de axuda no fogar, seguimos polos negocios e, por último, persoas e colectivos que estaban dentro da casa, que tiñan que manterse no seu domicilio, pero que estaban en grave risco para salir. Entón, e, por último, a población en xeral. Xa digo, adquirimos esas 2.000 máscaras que se foron repartidas a partir do 21 de abril, que repartíronse a todos os domicilios. Tamén adquirimos pantallas protectoras, 800 pantallas protectoras para negocios, residencias e tamén para as persoas en xeral, e 1.000 máscaras lavables que empezamos a repartilas para os menores de 18 anos e que despois tamén todo isto síguese repartindo a partir de no momento que xa se podía mover as persoas, agora repártense nas oficinas municipais, calquera persona, calquera colectivo, calquera que necesite calquer tipo de equipo de protección individual, non ten máis que dirigirse ao Concello e pedilo que ali se lle proverá. Entón, iso foi un dos aspectos que máis tuvemos en conta porque realmente é o que se necesitaba nese momento, e é o que realmente tiña unha importancia para a población en xeral. Neste punto, gustaríame darlle as gracias a concretar 2 persoas, ou darlle as gracias e nomealos, porque realmente
é importante, o seu labor altruista que fixeron, neste caso Rubén López, que donou 151 pantallas protectoras, cando non había, cando nós tampouco as tiñamos, donou 151 pantallas protectoras para as residencias, centros de saúde, Guarda Civil, Policía Local, Protección Civil, que lle fomos repartindo a todos esas pantallas protectoras cando, xa digo, non había, nin as nosas tiñamos. E tamén un negocio aquí de Viana, que é o Bricomar, que tamén donou 100 máscaras, 8 caixas de luvas, 4 litros de xel hidroalcohólico e 30 traxes anti-salpicaduras. É dicir, hai que agradecerlo públicamente, e gústame dicilo, porque realmente esa donación desinteresada é digna de mención, como outras menores, que non vou nomear, porque foron de menor entidade. Pero, bueno, esas dúas que foron grandes, pois sí que me gusta explicalas e dicilas aquí diante de todos. Xa o reconocemos públicamente tamén. Outro dos aspectos que tamén foi unha actuación que tuvemos durante todo este tempo é dentro do que é a actuación económica. É dicir, esta parálisis que houve municipal, en teoría, foi unha parálisis cara ao público porque estuvo cerrado, pero dentro non se paralizou. Dende logo, nós seguimos actuando e seguimos gobernando e seguimos emitindo e facendo a labor que nos correspondía facer desde o goberno e tamén, por exemplo, actuamos en determinados aspectos que tamén atiñían á ciudadanía. Por exemplo, a suspensión do cobro de impostos e tasas perante o estado de alarma está suspendido, ainda está hasta que acabe o período de alarma. Tamén se suspenderá o cobro das tasas de terrazas durante o período que tuveron cerrados os negocios e tamén dentro desta actuación económica tamén diseñamos unha proposta dunha páxina web que é compronviana.com para favorecer o comercio que se vai ver moi afectado, sobre todo o comercio de hostelería e o comercio de ocio, que é o que os negocios dese tipo que se van ver moi afectados durante todo este proceso e no futuro, a ver como van salindo pouco a pouco. Tamén, dende logo, unha das cousas que neste momento tentamos e fixemos foi axilizar o máis posible o pago aos proveedores, que moitos deles eran de Viana. Nestes 3 meses, por dicir un exemplo, eu firmei 29 decretos de pago de facturas. É dicir, prácticamente un cada 3 días. Entón, é dicir, que ese labor de que se fizo, que tamén, xa digo, tiveron que facer todo o que é a labor administrativa aos funcionarios municipais, permitiu pagar 520 facturas, 520 facturas e pagar 355.500 euros durante estes 3 meses. É dicir, que a administración municipal, a pesar de que cando se iba ali estaban as portas pechadas, sin embargo, seguiu funcionando e seguimos traballando tamén no aspecto económico, porque nós consideramos de que os proveedores, xa digo, moitos deles de Viana non podían esperar a cobrar. Nós, legalmente, podíamos haber paralizado todo eso, podíamos dicir, porque, claro, ese tempo non corría, nin porque estaban paralizados todos os plazos, pero non quixemos, e quixemos que se pagara absolutamente todo, porque eles estaban tamén necesitados dese diñeiro que tiña que pagar o Concello. Outro dos aspectos, xa digo, e por último, para non estenderme máis, é a actuación administrativa. É dicir, xa digo, o que é a administración enlazando co anterior estuvo pechado ao público dende o 16 de marzo ao 18 de maio, 2 meses estuvo pechado, solamente se podía dirixir por vía telemática e senón, en casos graves, por vía presencial, pero serían casos que non houbera ningún tipo de posibilidade. Tamén, nese caso, os servicios sociais seguiron actuando, xa digo, dende todos os puntos de vista. Pois, a pesar desa, seguiuse esa actividade administrativa, como xa falei anteriormente, durante ese proceso de paralización da administración, que en teoría, entre aspas, que estaba paralizada porque non corrían plazos, non corría nada, durante estes 3 meses, xa digo, eu aprobei 161 resolucións. É dicir, que prácticamente, se contamos que son 90 días, o que contamos desde o 13 de marzo,
hasta hoxe, e quitando os fines de semana, prácticamente aprovei 2 resolucións diarias, e de todo tipo, para que non se paralizara a administración. Xa digo, desde altas no censo hasta pagos, dende solicitudes de axuda, que se tramitaron todas as solicitudes de axuda, moitas delas, a pesar de que os plazos estaban parados, seguimos tramitándoas, hasta tamén aprobar as bases para postos de traballo, que están 5 postos de traballo que están agora no proceso de selección, ou incluso pois tamén concursos públicos, que tamén precisamente unha das obras máis grandes que por lo menos dende que son eu alcalde, que está en concurso, que é as reformas de alumiado con luces LED, dun proxecto de IDAE, pois tamén saliu e tamén se fizo tamén as bases e todo eso durante todo este proceso, e hoxe precisamente pois abriuse a primeira fase da apertura das plicas. Entón, pois xa digo, eso todo se fizo durante este período que en teoría pois podíase paralizar todo. É dicir, que eu penso que a actuación administrativa funcionou e estuvemos traballando codo con codo, telemáticamente, por teléfono, sin descanso, pois todos os que estamos no equipo de goberno, pero tamén pois os traballadores municipales que tamén estuveron traballando dentro dos seus puestos e na súa casa. Tamén, dentro desta que é a actuación administrativa, xa figura nos decretos e tal, pois constituíuse, unha das primeiras cousas que se fizo foi constituir a Comisión de Seguimento do coronavirus, do COVID-19, que estaba constituída pola Secretaría, Teniente Alcalde, Concelleiro de Servicios Sociais, un policía local que participaba en función de ser policía local e tamén representante de Protección Civil. É dicir, esta comisión reuniuse durante todo este proceso 6 veces presencialmente, pois para analizar as medidas tomadas e propor tamén novas medidas que se iban analizando pois cada vez que había unha xuntanza. É dicir, que todo o que é o proceso de elaboración e de análisis de toda a situación, pois, dende logo, tamén esa comisión participou e tamén estuvemos aí traballando codo con codo. É dicir, que moitas veces se pode sacar a conclusión de que durante este período deses 3 meses, pois, prácticamente non se fizo nada. É que se pode sacar a idea tamén errónea de que tuvo todo paralizado e que todo o mundo estuvo a gusto na casa sin facer nada. Craso error, é dicir, dende logo o equipo de goberno estuvemos traballando, xa digo, da forma de respetando as normas, lóxicamente, cando non se podía mover cando non podía andar fora, pois traballábamos desde a casa, cada un de nós, entonces, como tiñamos que facer, é dicir, había que respetar as normas e había que promover de que realmente non se pudera contagiar as persoas. Entón, cuanto menos se movera a xente, cuanto menos nos movéramos incluso os responsables políticos, moito mellor, e os funcionarios e todo o mundo. Por iso, unha das cousas tamén, por exemplo, que fixemos foi, pois, cada vez que había que moverse aos núcleos rurais, pois sempre iba a policía local, pois, para que o servicio de axuda no fogar, porque realmente eran as persoas que xa estaban de mover, e non queríamos mover outras persoas que non se sabía, nin podíamos saber nunca se estábamos ben ou non, porque nunca naide podía saber, porque pruebas non se nos facían, nin se facían a naide, entonces ninguén podía poñer a mão lume se estaba ben ou non. Entón, lóxicamente, cuanto menos movimento de persoas houbera, moito mellor. Nos, xa digo, desde este equipo de goberno intentámoslo facer o mellor posible, seguro que non o fizemos perfecto, porque non hai idea perfecta e nós tampouco, e xa digo, podemos se cada facer mellores cousas, tamén o digo, seguro que noutras cousas podemos facer moito mellor, pero, bueno, dende logo, o traballo que fizemos foi inxente e tuvemos ao pé do cañón en todo o momento, en toda a situación. Entón, dende logo, quería que constara tamén desta información que se me pediu varias veces tamén por algún grupo político que tamén estuvemos en contacto telefónico con eles e tamén se lles informou neses momentos cando se foi. Despois, a outra información que non tiña nada que ver, xa pois
para iso puxen este punto na orden do día para que se poidera todo o mundo escoitar e poidera ver pois, todo o que tuvemos e o que fixemos durante todo este tempo. Xa digo, é unha cuestión que podese pensar de que fixemos mellor ou peor ou que podíamos facer mellor ou peor as cousas ou máis, pero, bueno, dende logo que o que estivemos facendo foi un traballo inxente todos, empezando por min e acabando por cualquier funcionario municipal que tamén desde a súa casa ou desde o propio Concello pues, estuveron traballando. Nada máis, paso ao seguinte punto. Mais podemos decir algo? Queredes intervir? Vale, pois sin problema. Sí, vale. Vale, pois interveña. Primeiramente un reproche. É dicir, cando usted lle dona unhas mascarillas e lles dá aos ciudadanos de Viana do Bolo, non é necesario mandarlle unha fotografía do alcalde ca mascarilla. Verdad? Pois non sei de que fala, Pois mandouselle unha carta onde vai a súa fotografía a todo e iban conjuntamente ca mascarilla. A ver, esa carta que se lle mandou a todo o mundo foi unha carta informativa do alcalde, como se mandou, non, ca mascarilla non, que eu non levaba, non tiña, nesa foto non iba con mascarilla, eu. Pero, bueno, a ver, esas mascarillas comprou o Concello. Bueno. É dicir, todas esas mascarillas, cando se lle mandou a carta que se mandou a toda a población, como acabo de explicar, o Concello comprou todas esas mascarillas. E nesas mascarillas mandouse unha información... Unha por persona. Mandouse unha por persona. E dixenlle eu, non merece a pena dar unha por persona, delle realmente a quen a necesita. Pero demoslle a quen necesita, pois demoslle unha por persona, porque nese momento era o que podíamos dispoñer e calquera persona se tiña que salir non tiña ninguna, porque non tiña ningún de conseguila. Entonces, nós decidimos adquirir 2.000, porque as que recibíamos da Xunta de Galicia e as que recibíamos da Xunta de Galicia, fundamentalmente, non recibimos nada máis que ao principio, recibimos unhas poucas da subdelegación do goberno, e noutro momento, pois, tamén lles mandou a subdelegación do goberno aos municipales unhas pouquiñas para as forzas de seguridade, que eran, me parece que unha docena delas ou algo así. Pero, bueno, pois a Xunta son as que mandaba, pero as que mandaba a Xunta, pois non chegaban, porque mandaba 200, máis ou menos, 150, 200, esas dábanos para darlles máis ou menos aos servicios de axuda no domicilio e algunha vez repartimos pois, tamén aos negocios. Pero, claro, para a población en xeral, con 200 non amañábamos nada. Entonces foi cando podemos conseguir 2.000 e esas 2.000 se lle repartiron a todos. E repartimoslla a todos, empezando, xa digo, polos que tiñan grupos de risco e despois a toda a población en xeral. Esa mandouselles unha carta a todos nesa carta, que era unha carta de comunicación da alcaldía, máis as instruccións da mascarilla. A súa fotografía. E logo non pode poñer na carta ao alcalde que envía a carta. O que usted diga. Bueno, eu non sei. Quero dicir que, de todas formas, supoño que eso, polo que sei, non é que houve actuacións moito máis peligrosas por parte de moitos alcaldes que de mandar unha carta. É dicir, nós, nunha carta informativa, pois non o sei porque non pode ir a foto do alcalde cando se lle envía unha cuestión que paga o Concello con fondos do Concello. Non estamos enviando unha carta nunha cousa que mandaban con fondos de outra administración. Son fondos do Concello que, xa digo, son ese 20% que sacamos de tal. E mandouselle unha carta de comunicación e dándolle pois, ánimos á xente, porque eu penso que un alcalde pois, tamén ten unha das súas funcións é comunicarlle á xente e aproveitamos que nese momento se lles podía dar, iba a se lles dar a todos e mandámoslle unha comunicación a cada un pois dándolle, insuflándolle un pouco de ánimo e dándolle, pois dicíndolle tamén que a mascarilla que con eso que non iba a resolver os problemas, senón que tuvera en conta para uso salir da súa vivenda e que eso que non significaba unha protección total, que fomos clariños e non lle dixemos ninguna mentira. Como parece que ás veces se insinúa algunha persona, non digo usted. Entón, bueno, pois, dende logo, bueno, esa é unha actuación municipal que se fizo, sí. Bueno, non me parece correcto. De todas formas, gustaríame felicitar tamén aos nosos veciños de Viana por cumplir esas medidas tan restrictivas de confinamiento que sufrimos para evitar a propagación do COVID-19. E agora que estamos salindo do estado de alarma, eu gustaríame que seguíramos as mismas medidas
para evitar, sobre todo, novos rebrotes. Por lo tanto, nesta nova normalidade que imos empezar, debemos adoptar todas as medidas de protección necesarias, todos, co fin de reducir a posibilidade de contraer e contagiar a enfermedade. Lembrando a todos que se un mismo se protexe, protexémonos todos. Eu, pola miña parte, quero reprocharlle a usted a súa longa ausencia de Viana do Bolo durante estes meses, xa que consideramos que a obrigación dun alcalde como primeiro servidor público que é a de estar ao lado dos seus vecinos. Lembrarlle tamén que esqueceu o que ten o deber de velar pola saúde dos ciudadanos e ten que garantizarlle todos os medios de subsistencia necesarios, considerando que estando a 200 km non o pode facer nada, señor alcalde. Tomou a decisión de confinarse en Lugo e saltouse en varias ocasións o confinamento para vir a Viana, a maioría das veces para sacarse unha fotografía únicamente, intentando demostrar con ela que seguía ao pé do cañón. Pero xa non engaña a naide. Recórdolle que por feitos semellantes, persoas cunha maior responsabilidade pública, maior que a usted, foron fortemente sancionados e incluso tuveron que presentar a súa dimisión. Pola contra, desde Lugo, usted non dudou en acusar e delatar públicamente a alcaldesa de Vilariño de Conso por un feito similar, esquecendo vostede que tamén usted se saltou a limitación de circulación de persoas entre as distintas provincias e de forma continuada. Non se preocupe que non llevamos a pedir nin a súa dimisión ni non vamos a denunciar, pero sí lle manifiesto que a veces eu sinto un pouco de vergüenza cando me señalan que foi o único alcalde que non estuvo no seu puesto de traballo durante esta pandemia. Alguna cousa máis? Bueno, con respecto, gustaríame explicar esa situación, que non me importa ni máis ni menos. Na situación eu personalmente, a miña familia, porque tamén ás veces se están facendo acusacións que me doen moito, porque todo o mundo ten os seus sentimentos e todo o mundo ten tamén os seus problemas de saúde. Eu personalmente son un grupo de risco, teño hipertensión arterial, co cual son un grupo de risco, a miña compañeira é un grupo de risco ainda máis que a min, porque acaba de superar está no proceso de superar un cancro de mama, co cual ten as defensas moi baixas aínda, entón é unha persona que está nun grupo de risco, e acusarme a min doime moito, porque acusarme de que abandonei o Concello, pois me doi, porque realmente neses momentos duros que había, eu traballei todos os días, e pode dicilo a secretaria, pode dicilo todo o mundo, se realmente non ficen ningunha das actuacións que acabo de enumerar que tiña que facer desde a casa ou desde, porque se estuvera en Viana teria que estar igualmente na casa, non podía andar de casa en casa repartindo máscaras, nin debía, nin que puidera, porque realmente iso non é unha labor que teña que facer un alcalde, nin tiña que andar visitando a todos os veciños un por un a ver as necesidades que tiña, porque non se podía. Realmente o alcalde, igual que outra persona, tiña que estar confinado, porque así o dicían as normas. E eu estuve confinado como porque dixeron as normas. E estuve confinado tamén por outra cuestión de tipo de saúde. E eu, ojalá, poidera ser o Superman, e non ter ningún tipo de problema de saúde, nin ter ningunha afección por ningún tipo de tal. Pero realmente era un grupo de risco, son un grupo de risco. E despois acusarme de que saltei, é dicir, iso é mentira. A mí paroume a Guardia Civil varias veces. Cando vin desde Lugo aquí, eu vin todas as veces desempeñar a miña labor de alcalde, e nada máis que enseñar a miña viña desempeñar unha labor, e non ningún momento me dixeron que non podía ir. Ningún momento. E pararme varias veces. Enseñei a documentación que tiña e dixeron que eu podía ir ao Concello en cualquier momento. E fun varias veces. E vin varias veces, vin esas comisións de seguimento, todas as veces que había que estar a miña presencia física, que tiña que estar aquí, vin. E vin esa comisión de seguimento a 6 veces. Vin. E vin algunha vez máis a cuestións oficiales. Porque tiña que vir. E porque esa comisión de seguimento que se creou,
pois, lóxicamente, era mellor estar de forma presencial, porque os medios telemáticos para poder facer unha comisión de seguimento eran complicados, non temos a tecnología que pode ter o Goberno de Madrid, ou que pode ter o Goberno da Xunta, ou que poden ter outros estamentos para facer unhas comisións telemáticas. Entonces, viñen a facelas presencialmente porque tiñamos que falar dos membros da comisión e resolver determinadas cuestións que tiñamos que analizar de como iba a evolución, entonces por eso o fixemos. E así o fice. E comparar eso con unha persona que se salta as normas, que ven nun coche oficial a un concello que non é del, que realmente, a parte de non ser o concello del, que ven con un coche oficial de protección civil, que ven ca música a tope, que anda de casa en casa sin guardar, incluso indo nenos e colocándose nenos nese coche oficial, porque hai documentación gráfica dos nenos nese coche oficial, e resulta que a persona que iba a cargo dese coche era a alcaldesa de Vilariño de Conso que iba conducindo. Entón, dicir que é a miña actuación como unha persona que foi denunciada pola Guardia Civil de Viana, me imagino, é que lle abriu un expediente, non porque o dixera o Concello, porque o Concello, o alcalde comunicou 3 ou 4 días ou 5 días despois de que foi os feitos. E a Guardia Civil non actúa 4 días despois de un feito. Actúa xusto porque nese momento supoño que haberían actuou e mandou un informe á subdelegación do Goberno, que é o que está, que eu non sei máis nada, que hai un informe da Guardia Civil e que a subdelegación do Goberno abriu un expediente. Sí, pero preguntamos porque nós temos dereito a saber. Nós temos dereito a saber que pasou e que ou logo unha persona que é alcaldesa dun concello ten dereito a incumplir todo o habido por ela. É que eso xa só faltaría. Que dicir, por ser alcaldesa ou por ser alcalde, resulta que te podes pasar a lei polo forro, é dicir, eso é moi gordo. Eu, dende logo, se incumplira, pois a Guardia Civil, cando me parou, pois diríame, usted está incumplindo o confinamento, está incumplindo isto, está incumplindo outro. É dicir, paroume, que me parou, e eu expliqueille e dinlle os documentos que tiña que dar. E non me dixeron absolutamente nada. É dicir, pódeme denunciar cando queira, se quere denunciarme por vir. E pódeme denunciar cando soupo que sacoume unha foto. É dicir, un alcalde, eu vin, e cando estaba aquí, pois sí que saquei fotos, lógicamente, logo non pode sacar unha foto ao alcalde e non pode sacar dicindo que se adquirimos máscaras que ningún concello do arredor as tiña de momento, que nos custou tamén a nivel económico, incluso houve que pagalas máis do normal, porque non estaban regulados daquele ao precio das máscaras. Tuvo despois, pero naquele momento non estaba regulado, entonces cobraban o que lles daba a gana por elas. Pero conseguímolas para que toda a población de Viana pudera ter acceso a elas. Non para min, que as máscaras non as utilicei. Utilizou a población de Viana e repartímoslos a todos. Entonces, nos consideramos que nese momento, que era un momento gravísimo, que era cando tal, que a xente xa levaba un mes e pico na casa, pois tiñan que salir algunhas veces, e necesitaban unha máscara, e non tiñan onde conseguila. E as propias administracións dicían que era recomendable, solamente recomendable, pero dicían que era importante. Agora xa dicen que é obligatorio. Daquela era recomendable porque non se podían conseguir máscaras, non había onde conseguilas, porque ninguén as tiña. Xa digo, démoslles hasta a residencia da Xunta, a propia residencia da Xunta, as primeiras 50 máscaras démosllelas nós. E é unha residencia de titularidade da Xunta de Galicia, porque a residencia do Ferradal é de titularidade da Xunta de Galicia, independientemente de que teña un concierto con unha fundación. Pero é da titularidade da Xunta de Galicia, e fomos os primeiros que lle demos máscaras, porque non nos deran nin na Xunta. Deronllos a semana seguinte de darllelos nós. E despois, a partir desas, sí que conseguironas ou xa se arreglaron eles. E a San Roque, a residencia de San Roque, tuvemos que surtila. Tamén nos, a pesar, xa é privada, pero non conseguía. E non conseguían. Entonces, realmente, nós estuvemos facendo un esforzo con eses temas. Xa digo, pódese dicir, podíais facer máis, vale? Podíamos facer máis ou máis cousas ou non sei que. Pero dicir, acusarme a min de que abandonei o Concello, acusar de cando nunha zona, cando tiñas que estar confinado, porque tiñas que estar confinado, e que eu, nese momento, estaba ca miña familia, que non podíamos, e que realmente, indan que estuvera en Viana, teria que estar confinando nunha casa que non podría salir. Non podría salir da casa, porque se salía, andaba por aí, estaría facendo
independientemente de que como alcalde pudera facer, e pudera ir a un pueblo, estaría facendo unha aberración, porque podía levar incluso, ou traer, levar ou coller. Entón, lóxicamente, pois teríamos que guardarnos. Entonces, por eso tampouco non houbo solamente, e por eso agradezo á Policía Local, que foi o que repartiu a comida, o que repartiu as medicinas por todos os núcleos rurais, o que repartiu por Viana tamén, e sigue repartindo a quen non necesita, pero neses momentos máis duros foron eles os que repartiron. E foron porque non queríamos, había persoas voluntarias que estaban dispostas a ir. E dixeron, e chamaron a min, e chamaron ao Concello, e dixeron, mira, nos preferimos que non vayas, porque calquera persona non é solamente ele que poda collelo, é que pode levalo, porque non sabíamos que podía ter. É dicir, había unha psicosis, e tiñámola nós tamén, é dicir, a propias residencias confináronse eles mesmos, e meteronse nun hotel, e foron dormir da residencia aquí do Ferradal, foron dormir, tuveron por lo menos 3 semanas confinados, e non salían non foron nin ver as familias, nin cousa ninguna. Por qué? Porque tiñan medo, tú fírate que se metera. Entonces, tú fírate que nun núcleo rural, que a xente maior que hai, que empeza a haber casos, sendo un grupo de risco como era. Entón, lóxicamente, non queríamos que fora xente aos núcleos rurales. Non queríamos. Entonces, solamente iba a municipales porque xa estaban na rúa, non queríamos que fora outra xente. Xa digo, agradecino, e agradezo a xente de Viana toda a labor que fizeron, e a moitos que se ofreceron voluntariamente para facer eses repartos do que fora. E dixen, mira, nós non vamos, senón que non podamos, e senón que haxa tal demanda que non deamos asistido cos medios que temos, non queremos, incluso os de Protección Civil. Incluso Protección Civil. Protección Civil temos voluntarios, pois non os chamamos. Non os chamamos, porque os voluntarios de Protección Civil tiñan que estar na súa casa sempre e cando non fixeran falta. Se fixeran falta, pois, e non nos déramos arreglado, pois non digo nada. Pero nese momento non nos daban amañado, entonces, que íbamos a andar mezclando máis xente por todos os sitios. O de Protección Civil dun pueblo ir a outro e vir aquí a Viana e recoller e levar a outro lado. Entón, tuvemos, o que fixemos foi, o que intentamos foi facer o confinamento tamén máximo das persoas, para que non houbera. E, bueno, eu non sei se o fixemos ben, se non o sei. Nós intentamos seguir as directrices que marcaban. E nós, incluso, algunhas cousas que tiñamos dúbidas, mandamos comunicacións á propia Xunta de Galicia, á Consellería de Sanidade, e a todos para que nos informaran exactamente do que tiñamos que facer, cousa que non fixeron en moitos casos. Pero, bueno, é dicir, intentamos seguir, intentamos de que, é dicir, bueno, xa digo, non digo por sorte ou polo que fora, pois, xa digo, non, a pesar de todo, pois non houbo casos aquí en Viana graves. Entón, bueno, eu penso que iso é un éxito que non é do Concello, é de todo o mundo, de que cumpliu. Por iso digo que as normas cumplíronse prácticamente, quitado os primeiros días, tanto os informes que me iban dando a Policía Local como a Guardia Civil, que tamén me chamaba todas as semanas, casi cada 2 ou 3 días, falábamos todos os días prácticamente co sargento, dicían que se cumplía a rajatabla, e iso, para min, é un éxito da población de Viana, e para min é un logro da población de Viana, e para min, dende logo, un orgullo de que a xente de Viana fixera, e non anduveran de un lado para outro, como tamén noutros nos algúns sitios. Houve outros alcaldeses que anduveran facendo iso, e anduveran de casa en casa. É dicir, en vez de dar exemplo, facían ao revés. É dicir, un alcalde, eu penso que ten que dar exemplo, que é a súa función. A parte de facer o que ten que facer, ten que dar exemplo. E non pode andar de casa en casa, nin facendo cousas que son ilegales, nin poñendo en peligro a xente, para que a outra xente diga, se vai o alcalde á casa deste, tamén pode ir eu. Se vai a outro sitio repartirlle máscaras, tamén pode ir eu. Como fixeron algúns concellos, que iba o alcalde repartindo máscaras polas casas. Pois eu penso que, e concelleiros, e de todo, había de todo. Aquilo parecía unha feira. Porque polo que vin nas medios de comunicación, que eu non estou dicindo que non o vin en directo, o vino polos medios. Pero, bueno, os medios salía, oi, o concelleiro de tal sitio repartiu máscaras en tal lado, non sei que. É dicir, nos repartíronas os municipales. E a xente da axuda no focar, que xa iban aos pueblos, e que xa iban prácticamente a moitas casas nos núcleos. Entonces, que persoas eran as que podían leválas sin que chegaran xente de fora? As personal da axuda no fogar. Falamos con eles, falamos ca empresa e dixemos, bueno, a ver se podeis repartir nos núcleos rurales. E repartiron a eles.
repartiron as máscaras eles. E despois, en Viana, pois os municipales. E despois, os menores de 18 anos foron os municipales casa por casa levárgelas. Entonces, é dicir que evitouse incluso a demagoxia de dicir vai a levar ao alcalde, ou vai a levar ao concelleiro de turno, ou vai a levar a quen sea. E incluso se evitou esa demagoxia, porque non queríamos actuar, porque tamén, aparte de que non tuvera eu, tamén había outros 3 concelleiros que tamén lles podía dicir nada, a vosotros levarlles a estes, vosotros a estes e a vosotros a este. Podíamos falar entre nós e ir levárdelas. É dicir, bueno, ven o alcalde, ou ven o teniente alcalde, ou ven a concelleira de Servicios Sociais, ou ven a concelleira de Cultura, traerme a máscara e sacar súa foto. Pois non houve ningunha foto de ningunha persona do goberno municipal dándolle unha máscara a ninguén. E senón, dígame unha. Solamente as fotos foron dos empleados municipales e cando sacamos, as fotos que saquei foron cando recibimos as máscaras, pero non lle repartín a nadie ou ninguna. E entón, xa digo, quede claro. E, bueno, sobre todo, o aspecto personal, que, bueno, usted opinará iso, pero a verdade é que ás veces hai cousas que doen un pouco, porque realmente o confinamento, cando pode sofrir, e cando realmente, pois, por desgracia, tanto no meu caso, como sobre todo da miña compañeira, que é moito máis grave que o meu, pois, bueno, realmente tela... Dicir que teria que estar confinado en Viana nun piso, eu solo, e tela ela sola, con peligro e con todo o que sea, bueno, eu penso que iso é un pouco duro. É un pouco duro para dicir así públicamente e incluso achacarlle a unha persona que teria que estar metida na súa casa aquí en Viana, porque non podría fazer outra cousa, e non poder ver a familia, pois, estando nunha situación destas. Pero, bueno, se usted opina iso, pois pareceme que a súa personalidade e a súa forma de ver, pois non lle importa moitas cousas. Parece que o único que lle importa é facer política sin ver os sentimentos das persoas. Pero, bueno, iso é a súa forma de ser. Non teño máis nada que dicir. Alguén quere dicir algo máis sobre este tema? Bueno, pois pasamos ao punto seguinte, que é o sorteo das mesas electorais para as eleccións da Xunta de Galicia. Ao Parlamento Galego, perdón. Nove suplentes por cargo, ¿vale? Que? 9 suplentes por cargo, como sempre. Vale. Isto xa procede, isto sortea o propio ordenador, o equipo informático, e entón, pois, xa está feito. Mañá, pois, non teñen máis que ir polo Concello e xa podedes recibir o listado das persoas que foron sorteadas para as mesas das eleccións. O seguinte punto na orde do día sería o sexto punto, que é a aprobación da conta xeral do exercicio 2019. A ver, a conta xeral... Conta xeral, xa digo, isto é a conta xeral do ano 19, que tamén é outra das cousas que tamén se fizo parte dela, pois, parte do proceso durante todo este período. Xa digo, foi valorada xa na comisión informativa, aprobada foi dado visto bon, pero, bueno, a que ten que tomar a decisión é agora aquí o pleno. Xa digo, a conta xeral o que se refiere é, según está a situación económica do Concello, todo o que se fizo durante todo o ano 19. Non ten nada que ver onde se destinou, senón se foi legalmente todo. É dicir, hai que reseñar que durante ese 19 pois houve un superávit do Concello de 140.000 euros, e por eso ese 20% dese superávit pois destinou este ano pois aos gastos de COVID, tal como falei antes. Entón, xa digo, foron 140.341 euros o que houve de superávit durante todo o exercicio económico do ano 19.
Tamén considerar e dicir que durante ano tras ano pois, o Concello de Viana pois, cumple ca regla fiscal de recollida na Lei de Estabilidade Presupuestaria, é dicir, a estabilidade orzamentaria que pide, sustentabilidade financiera, regla de gasto, todos eses aspectos legais que figuran na Lei de Estabilidade Orzamentaria e Sustentabilidade, pois están perfectamente aprobados, quero dicir que cumple todo un por un a conta do ano 2019, entón, bueno, pois realmente, xa digo, sí, é unha cuestión que para nós é importante porque cumplimos toda a normativa a vida é por haber. Tamén, outra das cousas que para nós é importante, que é realmente importante para nós, pero tamén moi importante para os provedores do Concello, é que o período de pago, medio de pago, no cuarto trimestre, por exemplo, do ano 2019, situouse en 6 días. É dicir, que cando o límite máximo son 30 días, entonces estamos pagando aos provedores 6 días, desde recepción e desde todo o trámite que ten para presentar as facturas. E tamén, como último de todo o que é o aspecto económico, pois o Concello pois, non ten ningún tipo de débeda pública, entón pois, está nunha situación financiera pois, inmellorável, con remanentes de tesorería, con superávit, entón, bueno, pois, dende logo, nese aspecto, como equipo de goberno, pois, valorámoslo moi positivamente porque, bueno, cumplimos todo o que ha habido e por haber desde o punto de vista legal e tamén, pois, as cuentas do Concello que están saneadas e que, incluso, pois, no ano pasado, pois, tuveron superar. Non sei se hai alguna cuestión sobre ese aspecto. Entón, a conta xeral, pois, hai que votala, entonces, votos a favor da aprobación da conta xeral. Sete votos a favor, votos en contra, abstencións, 3 abstencións. Queda aprobada a conta xeral. O seguinte punto na orde do día é a prórroga do contrato de servicio de axuda no fogar no marco do Sistema para a Autonomía Personal e Atención á Dependencia no Concello de Viana do Bolo. Este é o contrato de Alpixendra, empresa que fai o servicio na axuda no fogar, no contrato da dependencia, que é un contrato que foi aprobado aquí no ano 18, e que tiña unha vixencia hasta o 31 de decembro do 19, e que, bueno, pois podes prorrogar sempre a cando a Corporación Municipal o considera oportuno, porque figura así no contrato inicial. É dicir, é un contrato que ten que ser aprobado en pleno pola súa cuantía económica, é o contrato maior que ten o Concello de Viana, entón, bueno, realmente, pois, fízose todo o proceso administrativo para poder traer aquí, xa se iba a traer, se houbera pleno anteriormente, pero, bueno, como non houve plenos, pois, debido á pandemia, pois, traese agora, pois, para consideración da corporación, pois, se lle parece adecuado, pois, prorrogar este contrato que ten un valor estimado de 263.000 euros. Entonces, hai algunha cousa sobre este tema? Entonces, procedemos á votación. Votos a favor da prórroga do contrato? Sería unha prórroga por un ano. Un, dous, tres, 4, 5. 9 votos a favor, votos en contra, abstencións. Unha. O seguinte punto na orde do día, punto 8º, declaración de caducidade do procedimento de resolución do contrato de concesión de servicios por incumprimentos varios a Viacua, Gestión Integral de Aguas de Galicia, SAU, e a ordenación do arquivo das actuacións, expedientes 2-2017, ETAP Edroso, 3-2017, Depósito das Carrelas, e Ferredal, e 4-17, e dar a Galega. A ver, estes son expedientes que se abriron aquí pola Corporación Municipal por diferentes incumplimentos que ten a empresa con respecto ao contrato de suministro de auga do Concello de Viana, do Concello, da capitalidade e de algún núcleo máis,
Entón, abríronse no seu momento, son expedientes moi voluminosos, que dan moitísimo labor administrativo e que foron dictaminados polo Consello Consultivo de Galicia de que en algúns casos non se cumpriran adecuadamente os plazos debido ao volumen de traballo e ao volumen de expediente que tiñan. Entón, traemos aquí para que se declare a caducidade destes expedientes debido a todo ese proceso, que era un procedimento administrativo, non era judicial, é administrativo. Entón, non sei se hai alguna cousa que dicir sobre estes aspectos. Entonces, procedemos á votación. Votos a favor de declarar a caducidade. 4 votos a favor. Votos en contra. Abstencións. 6 abstencións e 4 votos a favor. Queda aprobado a caducidade dos procedementos de resolución do contrato. O 9º punto son mocións dos grupos políticos. Primeira moción é a moción para a elaboración dun plan galego de reactivación económica do BNG. Pasolle a palabra á portavoz do BNG. A crise económica e social que xa estamos a vivir como consecuencia da pandemia do COVID-19 vai ter unha virulencia especial na Galicia, unha situación económica xa moi debilitada e dependente. Nesta situación é imprescindible facer políticas atrevidas, valentes e decididas, que rachen coa dinámica de parcheo que o único que fai é sustentar o sistema e rebota os efectos da crise sobre os máis desfavorecidos, sobre as clases populares. Os grandes beneficiados, se non os remediamos, serán a banca e as grandes corporacións económicas. Os concellos non teñen competencias estruturais en materia económica e en política fiscal. As decisións que se poidan adoptar para facer fronte á crise dentro do ámbito local van a depender das medidas legislativas e executivas que se adopten polo Estado español e pola Xunta de Galicia. Para que a administración local poda despregar a súa capacidade de actuación nesta situación, é fundamental a Lei de Derogación da Lei Orgánica 2/2012, do 27 de abril, de Estabilidade Orzamentaria e Sostenibilidade Financeira, a chamada Lei Montoro, xa que esta lei recolle 3 regras fiscais, estabilidade, regra de gasto e débeda, para priorizar o pago da débeda aos bancos. Esta lei deriva da modificación do artículo 135 da Constitución Española en 2011. Sin a derogación desta norma, as posibilidades de actuación das diferentes administracións veríanse moi minguadas e quedarían en actuacións de beneficencia. Están a ser cada vez máis preocupantes as informacións de distintos medios de comunicación da intención do Ministerio de Facenda de utilizar os depósitos remanentes municipais no canto de permitir que sexan utilizados polos concellos en actuacións da súa competencia. Esta decisión deixaría a administración local sin ningunha capacidade de acción. Nunha situación como a que estamos a vivir, é fundamental a elaboración de mecanismos de solidariedade social nacionais, claridade dos recursos disponibles en cada nivel de intervención pública, priorización no emprego colectivo destes recursos para que cheguen a que os precisa, sen que dependa do concello no que residan, e o exercicio responsable das competencias de cada institución, evitando duplicidades, solapamentos e valeiros inadmisibles. Para isto faise preciso a elaboración dun plan galego de reactivación económica e social, consensuado entre as distintas administracións, forzas políticas, sectores e axentes sociais. Este proceso debe estar dirixido polo Goberno galego e refrendado polo Parlamento galego. A FEGAM, como Asociación de Concellos e Diputacións Galegas, debe xogar un papel fundamental, sen delegar na FEM a representación dos concellos galegos. Os concellos galegos van a ver máis diminuída a súa capacidade de intervención, investimento e gastos, e a interlocución municipal ten como referencia o mapa municipal estatal. Dada a estrutura da economía galega cunha elevadísima porcentaxe de traballadores e traballadoras por conta allea e por conta propia e pequenas empresas, o Plan galego debe ter especialmente en conta a súa situación e establecer axudas directas complementarias das do Estado para que podan seguir a desenvolver a súa actividade. Debe haber unha actuación urxente do Goberno galego nestes sectores de economía, como xa se aprobaron en outras comunidades autónomas.
Por este motivo, o Grupo Municipal do BNG solicita deste pleno da Corporación, a adopción da seguinte acordo. Instar a Xunta de Galicia a iniciar a elaboración dun plan galego de reactivación económica, consensuado con todas as administracións, forzas políticas, axentes e sectores sociais. Este plan debe delimitar claramente as competencias das distintas administracións para evitar duplicidades e valeiros no emprego dos recursos públicos. Instar a Xunta de Galicia a elaboración con urxencia dun plan galego de axudas que complemente as medidas do Estado, autónomos e PEMES. Instar a FEGAM e a Xunta de Galicia a exixir a derogación da Lei Montoro para permitir que os concellos poidan desenvolver toda a súa capacidade de investimento e gasto. Manifestar a firme oposición da Corporación Municipal a cualquier pretensión do Ministerio de Facenda de incautar ou bloquear os fondos municipais. Algunha cuestión sobre esta moción? O noso grupo vai en contra, e o comentario é respecto ao plan de reactivación económica, as previsións económicas anunciadas estes últimos días pola Unión Europea mostran un escenario moi preocupante, xa que sitúan a España entre os países da Unión Europea que registrarán unha maior recesión económica, unha maior suba do paro e un maior aumento da débeda. É obvio que a situación do Goberno de España non é idónea para afrontar unha crise destas características. O presuposto de España é o do ano 2018, aprobado polo Goberno Rajoy, xa que en 2 anos o Goberno de Sánchez foi incapaz de aprobar un orzamento. E o Goberno non dispón de estabilidade necesaria para afrontar unha crise como esta. Pola contra, en Galicia hai un goberno estable que adopta decisións e que conta con un orzamento de vigor que está a axudar a reactivar a economía e a manter os servizos públicos blindados. En todo caso, Galicia xa puso en marcha un comité de expertos económicos encargado de propoñer medidas en distintos eidos para afrontar en mellores condicións a nova situación económica e para analizar o impacto da pandemia na economía galega. As medidas deste comité trasladanse aos interlocutores sociais, grupos parlamentarios do Parlamento de Galicia e ao Goberno central. O objetivo é que a crise derivada do coronavirus teña un menor impacto en Galicia e que as empresas galegas estean apoiadas para manter o maior emprego posible. A nivel económico, para o Goberno galego hai 2 prioridades. A protección da saúde das persoas e ofrecer liquidez inmediata a autónomos, PEMES e familias. En Galicia está aberto un proceso de diálogo social nas materias de transformación industrial, transición energética xusta, políticas activas de emprego e igualdade laboral, entre outras. Ademais, foi toda a colaboración con todos os axentes, a Xunta xa aprobou diversas medidas económicas para inyectar liquidez inmediata a PEMES e autónomos que están a sufrir os efectos deste estado de alarma. Por un lado, unha línea de financiamento a través de préstamos avalados que permitirá movilizar no tecido empresarial galego 250 millóns de euros. Grazas ao convenio que participan a Sociedade de Gestión Financiera, a Fisgal e Sobarco, avalando hasta 200.000 euros a cada negocio para atender as súas necesidades como paga de salarios, facturas, alugueres ou impostos. Prolongaránse 4 anos para amortizar estes préstamos e a Xunta, a través do GAPE, subvencionará o fondo operativo un importe equivalente á suma dos xuros dos préstamos concedidos ao abeiro desta línea de financiamento. Outra medida de aprazamento das cuotas de amortización e xuros dos préstamos formalizados pola Xunta de Galicia, a través do GAPE e Ser Galicia, de forma que as cantidades se poidan devolver ao vencemento final actual dos préstamos. Estes préstamos, no seu conjunto, son 265 millóns de euros. Outras medidas son a suspensión de prazos para a presentación dos impostos de transmisións patrimoniais, sucesións e tributos do xogo, ata o 30 de xuño prorrogable. Dotar de liquidez a tesorería autonómica para, entre outras cuestións, agilizar o pago aos proveedores que traballan para a administración autonómica. Anticipo de ata 1.500 euros, 750 euros ao mes aos traballadores por ERTES xa autorizados e que seguen agardando ao Goberno Central polo abono da súa prestación. Unha guía do Instituto de Seguridade e Saúde Laboral de Galicia con recomendacións preventivas de saúde laboral ante o coronavirus. Ademais de material específico coas medidas para certos sectores como naval, automoción, forestal, construcción e industria extractiva. No caso do comercio, sinalar a posta en marcha da campaña do comercio seguro e a creación dunha plataforma para que cada comerciante poida realizar unha autodiagnose da súa situación
nese eido. Programa IGAPE Responde, un cable gratuito para ofrecer asesoramento personalizado, respostas inmediatas e formación a través de web seminars que se asusten ás necesidades de asistencia que teñen PEMs autónomos. Impulso de proxectos innovadores ante o COVID-19 referidos ao sector da saúde, da industria e do comercio, e investimentos de reestructuración productiva neste eido. A plataforma Marketplace que coordina a demanda de equipos de protección e oferta do tecido productivo. Por outra parte, o Goberno galego reforzou as axudas destinadas ás persoas máis vulnerables durante a crise sanitaria. Renda de Inclusión Social de Galiza, adiantando o seu pagamento unha semana, flexibilizando e facilitando a súa tramitación e permitindo que as persoas que superasen os 65 anos seguisen cobrando prestacións. Incrementouse en 310.000 euros, un 10% máis por a mitad inicialmente, a cantidade destinadas a axudas de inclusión social, que se conceden ás familias máis necesitadas para afrontar necesidades urgentes, como son pagamento de facturas, compra de alimentación ou de medicamentos. Aprobouse a maior orde de axudas para as entidades sociais de inclusión da historia de Galicia, 18,3 millóns de euros. No Consello da Xunta do pasado 15 de maio fíxose público que se concederán axudas extraordinarias ao alugueiro destinadas a persoas en situación de vulnerabilidade por causa do COVID-19. En principio, o orzamento ascende a 8 millóns de euros. Así mesmo, a Xunta tamén acordou prolongar ata final de 2020 a súa axuda extraordinaria ás familias galegas que actualmente son beneficiarias do bono de alugueiro social ou que nos próximos meses o soliciten e se incorporen ao programa. Deste xeito, estimase que unhas 1000 familias non terán que aguardar nada por a súa renda na súa vivenda durante o que resta de ano. Ao que se engadan outras 3.500 familias que ocupan vivendas de promoción pública en régimen de aluguer e que verán posposto o pago dese aluguer ata que finalice o estado de alarma. Neste mesmo Consello, en o eido económico, púxose en marcha o Plan de Transformación Digital das Pequenas e Medianas Empresas e o Comercio Galego. Unha iniciativa que, dotada de 23,5 millóns de euros, mobilizará 40 millóns co objetivo de facilitar a reactivación e incrementar a competitividade adaptándose ao novo contexto. O programa terá en conta de maneira especial as necesidades do sector comercial en xeral, do tecido empresarial situado no ámbito local e o impulso do teletraballo. Así, destinaránse 7 millóns de euros á digitalización do tecido empresarial galego que permitan avanzar na implantación do teletraballo e dar iniciativa no medio rural e na economía social. Reforzarase tamén o programa Galicia Exporta Digital, que contará con un orzamento de 6 millóns de euros e destinaránse 4 millóns a impulsar a innovación e a digitalización do comercio da proximidade galego. Estas tres últimas convocatorias súmanse a orde de redor de 6,5 millóns do plan de digitalización para PEMs e autónomos. En canto a lei de estabilidade, a lei de estabilidade aprobada polo Goberno de Rajoy en 2012 foi un instrumento clave para sanear as contas públicas en España, porque hai que lembrar como estaban as contas en España cando chegou Rajoy ao Goberno. Un déficit público estaba no 10%, é dicir, España estaba prácticamente en guerra. O Goberno de Rajoy conseguiu baixar ao 2,5%. E se as concertasen non lle nada, España tiña daquela un déficit de 10 millóns de euros por lanza do Goberno Zapatero, que, por certo, apoiaba o BNG. Esta lei tiña como objetivo aprender do que ocorreu na anterior crise para non repetir os mesmos erros e aproveitar o momento de bonanza económica para controlar o déficit e a débeda pública. Ese objetivo cumpliuse, e por iso insistimos en que o Goberno de Rajoy reduciu o déficit do 10 ao 2,5%. E coa aplicación desta lei, as comunidades autónomas foron reducindo o seu déficit de xeito progresivo e os concellos pasaron a ter superávit orzamentario. Lamentablemente, o actual Goberno de Sánchez parece que non aprendeu a lección e no ano 2019 volveu a aumentar o déficit público, pese ao crecemento económico que houve ano pasado dos 2%. En canto á utilización do superávit, hai que lembrar que o Goberno de Rajoy xa pactará en 2018 coa Federación Española de Municipios e Provincias permitir a utilización do superávit orzamentario para mellorar a calidade de vida dos vecinos. En todo caso, o OCE anunciou o pasado 20 de abril deste ano un acordo co Goberno Central
Agora queda por ver se o Goberno de Sánchez cumpre este compromiso. Neste mesmo sentido, o Grupo Popular no Congreso dos Deputados xa instará ao Goberno, ao 11 de abril, unha proposición non de lei a que permitise o uso do 100% do superávit dos concellos para a loita contra o coronavirus. En canto á incautación dos fondos locais, o Partido Popular opórase en calquer intento de incautación dos remanentes da tesorería e dos aforros dos concellos. Os recursos das entidades locais non poden ser a táboa de salvación para un goberno que dende xuño de 2018 foi incapaz de aprobar uns orzamentos xerais do Estado. Estivo máis pendente da propaganda que da xestión seria e rigurosa dos recursos de todos os españoles, que negou a corporacións locais e a comunidades autónomas os ingresos que lles corresponden por lei, o IRE de decembro de 2017 impagado, e que conseguiu o gran logro de incrementar o déficit público español por primeira vez desde 2012. Alguna cuestión? A ver, dende logo, a min pareceme personalmente grave de que se vote en contra de que se derrogue a lei Montoro, porque realmente o Concello de Viana, por poñer un exemplo, que ten ese superávit que acabo de falar e que ten tamén uns remanentes, non se pode tocar neles. Este 20% que nos deixaron tocar agora, pois é polo tema do COVID, pero ese diñeiro queda aí, está aí anclado. E os remanentes, pois, debido á lei de estabilidade presupuestaria, a lei de a regla de gasto, etc., etc., é moi difícil tocar nese diñeiro. Entón, pois, neste momento, nunha situación económica que estamos á baixa, que estamos pois sufrindo todos os negocios, todo o mundo vai sufrir unha recesión, pois un concello que teña o diñeiro e non poda gastalo, pois realmente me parece que é grave que se vote en contra deste acordo. Dende logo, o mismo que falar de que se vai votar en contra é por dicir que non, que se vai opoñer. Se se vota en contra de que se incauten dos fondos municipales, porque tamén, a ver, houbo algún tipo de comentario desde algunha administración de que se podían incautar os fondos dos concellos que tuveran eses remanentes. É dicir, que iso xa sería o colmo do colmo, é dicir, que os fondos que ten o Concello de Viana que se incautaran. Entón, decir tampouco votar en contra de eso, pois, da oposición a que se incautaran, pois, bueno, por moito que se diga durante esa lectura de que sí, que se vai opoñer, pero se agora, cando se presenta, votas en contra, pois non o sei. Dende logo non o entendo. É dicir, é como dicir unha cousa e votar outra. Entón, igual que estar a Xunta de Galicia a elaborar un plan galego, estar a Xunta de Galicia con urxencia de axudas, un plan galego de axudas, complementos, pois, bueno, se o ten, pois, moi ben, co presente, que presente ese plan galego no que diga todo punto por punto, todas esas cuestións que se están feitas, pois moito mellor, xa aforra de facelas. Eu dúbido, dende logo, de moitas desas cousas, porque, bueno, desde a miña experiencia desde o Concello de Viana, pois realmente pois non hai tales cousas, incluso algunhas órdenes pois anuláronse, as órdenes de axudas aos concellos, pois debido á crise do COVID, pois anuláronas, pois ese diñeiro supoño que o destinarán a outras cousas, non o sei a que o destina. Dende logo para os concellos, pois, bueno, vamos recibir menos do que recibíamos, das posibilidades de recibir, que se cuadra non o recibíamos tampouco, pero, bueno, que había posibilidades de pedir axudas para unha cousa ou para outra, que agora, pois, determinadas cousas desapareceron. Bueno, a xente do común, pois, bueno, eu vexo que a actuación da Xunta de Galicia, pois, non é moi adecuada para todas as industrias, para todo comercio, para todo, porque realmente pois todo ese diñeiro que se dice que aparece, pois non o sei, eu polo que pouco que coñezo, pois tampouco non é a parte das medidas que tomou o Estado, o goberno da Xunta, pois o único que se escuda é dicir que como as competencias as tiña o Estado, e as tiña neste caso o goberno de Madrid, pois que eles lavamos as maus, como a Poncio Pilatos. Entón, pois, bueno,
non era culpa deles, as medidas que as tomara o Estado. Entón, bueno, pois agora penso que ten que tomar esas medidas. E penso que o mínimo que pode facer é sacar un plan específico e dicindo pois, que vai facer punto por punto explicado e non dicir que ficen aquelo, ficen outro, pois así deslavazado, pois bueno, eu penso que deberá haber un plan urxente, un plan galego de axudas e un plan de reactivación económico consensuado ou presentado públicamente que abranguera todos os sectores económicos. Esa é a miña idea. Pero, bueno, podemos... algunha palabra máis? Sí, a súa idea, pero estou disfrutando tamén o que teño tamén en paleta. Eu creo que se estaba explicando un pouco os pasos que vai tomar. Pois a cousa é as ideas políticas que podíamos ter que lleve, pero os pasos que vai tomar a Xunta que dixo a compañera é que non te digo bastante claro. Non a decir é que non se lavan as mãos da Xunta, parece que non se lavan tanto as mãos. Cando están adiantando cargos, muchos apartados, mucho como la ley, son bastantes. O sea, simplemente comentar que creo que se entendeu bastante claro o que se propuxo. Xa, bueno, pero... A ver, a moción... Sí, a moción, polo que entendo eu, e polo que vexo, é instar a Xunta que o presente. É que o faga. Se o ten, pois, co presente, e xa está. É dicir, que non é dicir, pois é que hai que variar o plan que ten ou hai que facer, é dicir, o único que se lle está dicindo é que o presenten adecuadamente. É que o presenten a toda a sociedade e que presenten todos os sectores. E despois, nos outros dous puntos últimos, que o referido ao plan da Xunta son 2 puntos, pero os últimos 2 puntos atáñenos directamente ao Concello de Viana. Por exemplo, igual que a outros, pero o de Viana tamén nos atañe. Que, por exemplo, o da Lei Montoro, é que iso a lei é que non podes mover un dedo prácticamente, porque todo eso que antes acabei de falar da conta xeral, pois se realmente non tuveramos esta Lei Montoro, pois podíamos haber feito máis cousas, pero claro, se a regla de gasto por un lado, se a estabilidade presupuestaria de outro, se non sei que, é que ten atao. E cada vez que queres mover un pouco, pois agora deixaron ese 20%, pero deixaron ese 20% solamente para gastos do COVID, de emerxencia social, moi concretiñas as cousas, que están moi concretadas. É dicir, o normal sería que quitaran neste momento, ou que quitaran a lei de estabilidade presupuestaria, e o que ten diñeiro aforrado, ou o Concello que ten, que pudera gastar. Que dixeran, bueno, pois ten que haber un acordo plenario para decidir en que se gaste. Pois moi ben, que poñan as prerrogativas que queiran, pero que o deixen gastar. Que o deixen gastar. E que, bueno, xa non digamos o cuarto punto, que, bueno, houve noticias en algún momento, ahora parouse, calmouse un pouco, pero houve noticias en algún momento que o Ministerio de Facenda que pretendía incautar o diñeiro. E iso xa sería o colmo, que nos incautara o diñeiro que permanece, que ten nas cuentas o Concello de Viana, pois de fondos municipais que foron pois de moitos anos, non da xestión miña, senón da xestión dos outros gobernos anteriores que foi quedando de remanentes, etc. Non me estou arrogando que sean da miña xestión, digo de todos. Entón, é o diñeiro de todos. Entón, bueno, pois se realmente ese diñeiro cae nos fondos municipais, se non lo incautan, pois xa sería gordo. E depois non vale dicir, é que, non, o Partido Popular eso estaba de acordo. Pois non, porque está dicindo que non. Eso é o que dicir, que ibades votar en contra. Pero, claro. Sí, pero o que temos que votar é o que hai que votar. Vale. Moi ben. Algunha cousa máis? Algunha cousa máis sobre esta moción? Pois nada, procedemos á votación. Votos a favor? 6 votos a favor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, sí. Votos en contra? 3. Abstencións? 1. A seguinte moción é sobre a lingua galega, paso a portavoz do BNK. O proceso de normalización da lingua galega realizado ata o día de hoxe por parte das administracións públicas non foi suficiente para garantir o dereito a vivir libremente na lingua propia da Galicia. A día de hoxe constan as importantes vulneracións á legalidade vixente, como o Estatuto de Autonomía, a Lei de Normalización Lingüística ou a Carta Europea de Linguas Regionais ou Minoritarias.
mais tamén existe un importante desleixo por parte da Xunta de Galicia a implementación de políticas que favorezcan o uso de galego e contribúan a aumentar o número de galegofalantes. A política lingüística emprendida polo actual goberno galego non vai na dirección correcta, e así o demostran os diferentes estudios realizados polo Consello da Cultura Galega, a Real Academia Galega en relación ca lingua galega. Asistimos a un panorama onde as persoas galegofalantes non gozamos de dereitos que nos amparen no uso do idioma día a día. Resulta evidente que a pouca legislación que pode protexernos non se aplica, mentras que as máis de 500 disposicións legais que obrigan a protexer o castelán fanse cumprir rigurosamente. Resulta rechamante que sexa a propia Xunta de Galicia e outras administracións públicas as que incumplen os mandatos legais. As políticas promovidas polo Partido Popular están lonxe de contribuir ao uso da lingua galega, máis ben están provocando todo o contrario, cuxo máximo emblema é o decreto do plurilingüismo. Este decreto proíbe dar certas materias no idioma propio do país, forzándolle a mocidade a posibilidade de adquirir coñecementos en galego e, polo tanto, incumplindo co mandato de garantir que o alumnado teña o mesmo nivel de competencias nas dúas linguas oficiais. Alén do decretazo, o Partido Popular segue traballando arreo na minorización do galego, pois non hai máis que ver como o señor Núñez Feixóo xa se dirixe ao pobo galego en castelán nas súas comparecencias durante a pandemia provocada pola Covid-19. O presidente da Xunta, con esta actitude, só incide nos prexuicios cara a lingua galega. Por outra banda, vemos como as súas políticas van orientadas ao monocultivo do xacobeo, mentre as partidas orzamentarias para o fomento da lingua galega e da cultura galega se viron drásticamente reducidas. Concretamente, as políticas de fomento da lingua galega apenas superan os 8,5 millóns de euros, cando en 2008 destináronse 23 millóns de euros. Froito da importancia da nosa lingua no eido internacional e os seus vínculos coa lusofonía e a lingua portuguesa, o Parlamento galego aprobou hai 6 anos unha lei 1/2014, 24 de marzo, a chamada Lei Paz Andrade, que a día de hoxe sigue sin desenvolverse, mais o sentir favorable da población galega. Por todas estas razóns, o BNG demanda do Pleno da Corporación Municipal os seguintes acordos. Instar a Xunta de Galicia e a Real Academia Galega a ampliar o ano 2001 a dedicación do Día das Letras Galegas a Carballo Calero. Dirixirnos á Xunta de Galicia para que todos os membros do Goberno galego respecten a legislación vixente e empreguen a lingua galega en todas as súas manifestacións públicas, nomeadamente o seu presidente. Instar a Xunta de Galicia que adote medidas económicas extraordinarias para apoiar o sector da cultura e o libro en galego. Instar a Xunta de Galicia a derrogar o decreto 79/210 do 20 de maio para o plurilingüismo no ensino non universitario de Galicia e elaborar un novo marco legislativo que conte co consenso das forzas políticas do Parlamento galego. Instar a Xunta de Galicia a restituir o orzamento recortado durante os últimos anos, incrementando as partidas dirixidas á defensa e á promoción da lingua galega e tamén as necesarias para implementar a Lei Paz Andrade. O Concello de Viana do Bolo promoverá, como xa ven sendo habitual estes anos, a realización de campañas de dinamización lingüística e promoción do uso da lingua galega en diferentes sectores, dándolle especial importancia á infancia e á mocidade. Algunha cousa? Sí, sin desmerecer o tema, consideramos que a que está caendo agora eso convirtese en unha cousa secundaria, porque a xente está se quedando sin traballo, a xente non ten que comer. Traer isto agora a este tema parece secundario. Entonces nos vámonos, en principio vámonos a estar. Moi ben. Nos vamos a comentar. O proceso de normalización da lingua galega foi iniciado pola Lei de Normalización Lingüística 3/1983, aprobada xa daquela por un goberno do PP. Falan vostedes desde o leixo de implementación de políticas que favorezcan o uso do galego e contribúan a aumentar o número de galofalantes. Digan cales son. Algúns dos lugares onde o goberno BNG teñen tasas de uso do galego moi baixas, enténdase Pontevedra, por exemplo. Expoñen que as persoas galegofalantes non gozamos de dereitos,
que nos amparen no uso do idioma día a día. Resulta evidente que a pouca legislación que pode protegernos non se aplica, mentras que as máis de 500 disposicións legais que obrigan e protexen o castelán fanse cumprir rigurosamente. Esta información non está refrendada por ningún organismo público. É un argumento da Mesa pola normalización lingüística, satélite do BNG. Expoñen que a Xunta de Galicia e outras administracións públicas incumplen os mandatos xerais. Cales administracións públicas? As que tamén gobernan vostedes. Di que as políticas promovidas polo Partido Popular están lonxe de contribuir ao iso da lingua galega, e máis ben están provocando todo o contrario. Todas as políticas de promoción da lingua galega dende hai máis de 30 anos foron executadas polo PP. Os anos que vostedes gobernaron non aprobaron unha soa norma sobre normalización da lingua galega. Acataron o Plan Xeral de Normalización Lingüística que fixera o goberno de Fraga no 2004. O seu exemplo de xestión é a Feira do Libro da Habana na cal gastaron millóns de euros. Comentan que o decreto do plurilingüismo proíbe dar certas materias no idioma propio do país, furtándolle a mocidade a posibilidade de adquirir coñecementos en galego e, polo tanto, incumprindo co mandato de garantir que o alumnado teña o mesmo nivel de competencia nas dúas lenguas oficiais. O decreto establece un 50% de material en galego e un 50% en castelán. No caso dos centros plurilingües, un 33% nas tres linguas, galego, castelán e inglés. Critican as políticas orientadas ao xacobeo. O goberno do presidente Feijóo acaba de presentar un plan de reactivación do sector cultural e turístico de 27 millóns de euros, aprobado o 30 de abril de 2020. Estamos agardando a coñecer o plan de culturación da Coruña, Lugo e Pontevedra para a reactividade importante do sector cultural na provincia que tanta importancia allí que lle dé a cultura. No relativo á Lei de Paz Andrade, foi unha lei aprobada por unanimidade con maioría do PP no Parlamento de Galicia. Grazas a ela, hai máis de 3.000 alumnos en Galicia que estudan portugués como segunda lingua estranxeira. A TVG fixo as primeiras coproduccións coa RTP portuguesa. O Instituto Camões, mediante un convenio, encárgase de formar o profesorado de portugués. Tamén nestes 2 últimos anos convocaron as primeiras prazas de especialistas en lingua portuguesa por primeira vez na historia. Todo isto e máis levou a que o goberno de Portugal lle concedese a emenda de don Alfonso Navegante ao presidente Feijóo, unha honra que só lle correspondeu a altos dignatarios e xefes de Estado. En relación aos acordos da moción que vostedes presentan, punto 1. Instar a Xunta de Galicia e a Real Academia Galega a ampliar ao ano 2021 a dedicación do Día das Letras Galegas a Carballo Calero. Unha vez máis, o BNG demostra a súa ignorancia sobre a dinámica das letras galegas. Non sabe de que fala. No otorgamento do Día das Letras Galegas a Xunta de Galicia non ten nada que ver. É unha competencia única e exclusiva da Academia. E, polo tanto, é esta institución que ten que decidir prorrogar o ano Carballo Calero, nunca a Xunta. Neste punto, a hora de apoiar a moción do PP, non temos ningún inconveniente en apoiarlo, tendo en conta as especiais características deste ano. Iso sí, temos que deixar moi claro que respectaremos profundamente a decisión da Real Academia Galega, pois son eles que teñen en exclusiva a potestade de poder asumir unha medida que non ten precedentes na historia. Punto 2. Dirixirnos a Xunta de Galicia e pedir vostedes para que todos os membros do goberno galego respecten a legislación vigente e empreguen a lingua galega en todas as súas manifestacións públicas, nomeamente o seu presidente. O presidente da Xunta exprésase normalmente en lingua galega, defendendo e promocionando a nosa lingua. Cuando utiliza o castelán é porque ás veces, en virtude da importante consideración que as súas medidas teñen no resto de España, ante a inoperancia do goberno, fai no castelán, que tamén é lingua cooficial en Galicia. O punto 3 que pide, instar a Xunta de Galicia que adopte medidas económicas extraordinarias para apoiar o sector da cultura e do libro en galego. O plan de reactivación do sector da cultura da Xunta de Galicia leva como medida número 1 as medidas de apoio ao sector do libro. É un apoio ás empresas editoras, librarías, feiras do libro, traduccións literarias, as bibliotecas públicas.
No mesmo plan contemplanse axudas a escritores, ilustradores, impresores, etc., de todo o sector do libro. De todos os xeitos, convén lembrar do BNG que falar da lingua galega é moito máis que importante sector do libro. Están esquecendo totalmente o mundo da creación audiovisual, o teatro e as artes escénicas, os medios de comunicación, as tecnoloxías da información e o coñecemento. O ámbito familiar é un longo centro de realidades sobre as que hai que incidir para promover o uso da lingua galega entre as xeracións máis novas. No punto 4, instar a Xunta de Galicia a derogar o decreto 79/2010 do 20 de maio para o plurilingüismo no ensino non universitario de Galicia e elaborar un novo marco legislativo que conte co consenso das forzas políticas do Parlamento de Galego. Aí decimos que o decreto 79/2010 cumpre este ano 10 anos da súa posta en funcionamento. Os índices de competencias educativas e coñecemento de lingua galega por parte da nosa xente nova é moi parello asistente en castelán ao final de cada etapa educativa. Competencias: galego 2,77, castelán 3,04 sobre 5. Que expliquen que se está facendo mal no decreto que regula a aprendizaxe do galego no ensino. Este punto é inaceptable pola nosa parte. O punto 5. Que nos piden ustedes. Instar a Xunta de Galicia a restituir o orzamento recortado durante os últimos anos, incrementando as partidas dirixidas á defensa e promoción da lingua galega e tamén as necesidades para implementar a Lei Paz Andrade. A Xunta, en tempos de crise profunda provocada en parte por gobernos anteriores, tivo que asustar os orzamentos en moitas áreas. Nos últimos anos estes orzamentos foron recuperándose paulatinamente, dedicando maiores cantidades á política lingüística. Neste ano está previsto que pasen a 12 millóns de euros. Ademais, para a aplicación da Lei Paz Andrade disponse dunha cantidade considerable, así como a dotación de prazas de profesorado de portugués. Pénsese, por exemplo, que custan só as series coproducidas pola TVG e por primeira vez emitidas íntegramente en portugués en Galicia, que era recentemente estreada Auga Seca. Por certo, a primeira serie galega que comprou unha plataforma internacional como HBO. O PP está instalado na modernidade. Parece que o BNG sigue aplicando vellos mantras aprendidos hai anos e que cada vez son incapaces de xerar discurso. No punto 6 dícenos: o Concello de Viana promoverá a realización de campañas de dinamización lingüística e promoción do uso da lingua galega en diferentes sectores, dando de especial importancia a infancia e a mocedade. Estamos completamente de acordo que se faga. Estamos a favor de promover o uso na infancia e na mocidade, dunha forma positiva, sen acatar nin politizar a promoción da lingua propia de Galicia. Pero para iso hai que facer propostas constructivas, en positivo, e non dende a postura na rancia que nin siquiera é de utilizar a liña política que o seu partido, verdad, está a facer a nivel autonómico. A nivel autonómico, verdad, xa non di que os apoqueos sexa nocivo para a cultura galega. Ahora se defende que sexa un motor de recuperación para a cultura ante a crisis originada polo COVID-19. Tampouco BNG diría nunca que non se está aplicando a Lei 1/2014 Paz Andrade, con máis de 3.000 alumnos que no ano 2014 non existían. É moito menos, diría o BNG que se instase a Xunta de Galicia a que se lle quere botar a culpa de todo, de que se prorrogase o ano das letras galegas, porque mesmo vostedes saben que nesta decisión nada ten que ver a Xunta de Galicia, que é unha potestade única da Real Academia Galega. Son profetas dun galeguismo que ignoran. O Partido Popular defende e practica a lingua galega. E mostra diso é que hoxe falan galego máis persoas que hai 5 anos. E a nosa lingua consolídase como mayoritaria, acadando o maior número de galegofalantes desde que temos estadísticas. E segundo a enquisa do Instituto Galego de Estadística, que se elabora cada 5 anos, o 51,88% da poboación é monolingüe en galego e máis do 75% das persoas usan a nosa lingua a diario. Durante a última década, na que asumimos a normalidade do bilingüismo por respeto e sin imposicións de ningún tipo, acadouse o maior índice de coñecemento do galego da historia, unha comprensión oral case do 100%, escrita do 88%. En Galicia temos 2 idiomas, coñecemos os 2,
E hai unha cordialidade lingüística que imos seguir mantendo. Somos un exemplo de convivencia lingüística. E digo isto, estamos totalmente de acordo co punto 1. Por supuesto que estamos de acordo co punto 6, pero do punto 2 ou 5 non estamos de acordo. Se vostedes non deixan votar por puntos, podemos votar así. Alguna cousa máis? A ver, con respecto ao argumentario, tampouco vou entrar a debatir punto por punto o que acaba de dicir. Eu penso que os puntos están claros, de estar a Xunta de Galicia no primeiro punto e a Real Academia. Nós sabemos de que o que decide quen é o que di as letras galegas é a Real Academia. Que pasa que a Xunta de Galicia, lóxicamente, igual que o Concello de Viana, pois pode pedir á Real Academia que repita o ano 2021 para Carballo Calero, xa que este ano, debido a toda a situación que houve, pois non foron actos prácticamente non se fixeron actos a nivel institucional, nin a nivel de promoción desa figura, pois ningún. Entón, é unha petición, non é, xa sabemos que a Xunta. Despois, no punto 2, dirixirnos á Xunta para que todos os membros do Goberno galego respecten a legislación vixente e empreguen a lingua galega. Eu penso que está, nomeadamente o presidente, pois está claro, é dicir, o presidente da Xunta, pois durante toda esta pandemia, por dicir un exemplo, que salía na televisión, pois, parecía que era a súa televisión, porque nada máis salía él, botaba horas de todos os días, de discursos, é dicir, había moitas veces que empregaba directamente o español. Entón, independientemente de que poda facelo ou non poda facelo, dende logo, o que ten que dar exemplo é o presidente da Xunta, utilizando o galego. E non vale dicir, non é que era que oían no resto do Estado. Pois tamén oirían no resto do mundo, e non se expresaba en inglés. Entón, pois eu penso que cada representante ten que expresarse na súa lingua e debe dar imaxen da súa lingua. Eu oí, por exemplo, ao presidente da Generalitat Valenciana, pois oío en valenciano ou catalán, como sea, oí ao vasco, pois nas veces tamén o teño oído, o catalán, por suposto, é dicir, e non pasa nada. Pois tamén oís ao presidente Trump e te traducen as palabras, e non falan nin en español, nin falas en ningún lado. Ou ao ruso, tamén ás veces salen palabras do presidente ruso e non sale nin en español, supoño que falará en ruso, ou francés en francés. Entón, pois, eu non digo que nunha conversación destas conferencias que tiñan os presidentes autonómicos co presidente do Estado, que nesa conferencia de presidentes ou nesas tal que non falara en español, porque así entendíanse todos, vale, pero na expresión pública, cando dá unha roda de prensa, eu non entendo por que ten que dar esa imaxen de que o galego non máis é para a casa, que non vale para nada. Pois esa é a imaxen que está dando a sociedade. E é o que deu, e é o que se ve cando se escuita a nivel de comunicación. Dá a imaxen de que o galego solamente vale para dirixirse aos da familia. Cando non, xa non vale, porque xa é unha cousa tan inútil que non vale para dirixirse aos de fora. Entón, pois, iso é unha imaxen que se deu. E eu entendínolo así. Entón, despois, a terceiro punto, instar a Xunta de Galicia que adopte medidas económicas extraordinarias para apoiar o sector da cultura do libro. Pois, o sector do libro, igual que todos os sectores, igual que o da cultura, pois están sufrindo. Da cultura, por exemplo, todos os artistas, músicos e todo eso, pois galegos están sufrindo porque non poden actuar, porque pola pandemia, pois claro que están sufrindo, igual que o sufren outros, pero nos falando dos galegos, claro que o sufren. O sector do libro, pois tamén sufre un declive económico, pois debido a toda esta situación. Entón, pois se non hai medidas económicas extraordinarias, pois para a Citroën, por dicir un exemplo, ou para outra empresa, pois o sector da cultura pois move moita pasta, e vive moita xente, e tamén se move moito diñeiro ao redor da cultura galega. Non é solamente cultura por cultura, entendido desde o punto de vista unha cousa etérea, senón que se move moito diñeiro. Entón, desde un punto de vista económico, pois hai moita población que desde músicos tamén os músicos non se moven solos, senón que van camións, tamén teñen equipos de música, equipos técnicos, equipos de sonido, equipos de todo, que todos eses están cerrados e agora non fan actuacións, entón están perdendo. Entón, nós o que estamos é todo ese conglomerado. No punto cuarto,
o decreto 79/2010 é un decreto que sí, que leva 10 anos en vigor, porque leva 10 anos Feijóo no goberno do Partido Popular. É un decreto que se aprobou o goberno, que ten capacidade para aprobar, nadie discute, pero que non ten consenso de ninguna forza política do Parlamento galego, ni unha sola que non fora o Partido Popular apoia ese decreto, ninguna das outras que hai representadas no Parlamento galego, ninguna. Entón, bueno, nos pedimos consenso, que falaba antes da lei de Fraga. Pois esa lei de Fraga, que se fizo no ano 2004, de normalización lingüística, foi aprobada por todas as forzas políticas. Xa sei que tiña maioría o PP, pero o idioma penso que ten que ser unha cousa que non ten que entrar nos rifirrafes políticos, non que se debe que buscar o consenso para entre todos. Entón, naquel momento, pois Fraga conseguiuse, no goberno que tiña, conseguiuse un consenso entre todas as forzas políticas e aprobaron por unanimidade no Parlamento Galego a Lei de Normalización Lingüística. Por que non ten que romper ese consenso? É fazer un decreto Feijóo que rompe ese consenso e que solamente o ten o Partido Popular. Bueno, pois a nos parece negativo. Penso que ten que seguirse polo consenso. Igual que a Lei Paz Andrade. Pois a Lei Paz Andrade é unha lei que tamén se aprobou por consenso. Vale? Perfecto, que é o quinto punto. Pois nos pensamos que nesa lei hai unha serie de cuestións que non se están a cumplir, e non se están a cumplir porque se recortaron, como se poñía antes, pois todas as partidas dirixidas á defensa e a promoción da lingua galega, e tamén hai que implementar a lei Paz Andrade, que está aprobada por unanimidade do Parlamento galego, e estaba gobernando o Partido Popular, e estaba gobernando de presidente da Xunta Feijóo. É dicir, que non vale dicir, é que os do BNG estamos anquilosados no pasado, bebemos cousas raras e non sei que. Se non se viramos tuveramos neso, non chegaríamos a un consenso nestas dúas leis, por exemplo, da normalización lingüística da Paz Andrade. Pois chegouse a un consenso porque todo o mundo terá que ceder un pouquinho. Nos cederíamos, o Partido Popular cedería, o Partido Socialista cedería, o outro cedería, chegas a un consenso e pensamos, nós, dende logo, pensamos que a lingua ten que ser unha cousa de consenso e non ten que ser unha disputa política, porque é para todos, tanto dunha forza política. A lingua é de todos, é dos do PP, dos do Bloque, dos do PSOE, dos de Marea, dos de Podemos e do que queira utilizar. Entón, penso que debe ser buscar sempre o máximo consenso, e pensamos que rompeu o consenso, por exemplo, o decreto 79/2010, que rompeu ese consenso que había da Lei de Normalización Lingüística da época de Fraga, que se conseguira e que estaba funcionando. Cada un despois pode, cada goberno pode ter os seus matices, pero, por exemplo, neso, incluso a Real Academia opuxose, incluso a ese decreto, é dicir, houve non solamente os grupos políticos, senón incluso estamentos sociais que defenden ou que participan no tema do idioma tamén se opuxeron a ese decreto. Entón, dende logo, bueno, eu penso que non se pide ninguna cousa rara aquí, solamente son cuestións que incluso económicamente non estamos falando, como dicía, que está caendo, é dicir, está caendo, claro que está caendo, pero o sector da cultura e do libro galego pois move moito a nivel económico. Por exemplo, desde Madrid pois está sacando tamén líneas de axudas para as editoriales, para todo, pois para todo o tema da cultura, dicir, pois, por exemplo, para todo sacou pois, o goberno de Madrid para músicos, para todo, está sacando axudas. Claro, quen é o que ten que defender o galego? Pois terá que defender o goberno de Galicia, pois o de Madrid pois, vai sacar para outras cousas, pero neste caso é unha competencia exclusiva da comunidade autónoma. Entón, é un sector económico, estamos falando de que en torno ao 3% do Produto Interior Bruto de Galicia é da cultura e relacionado co idioma galego. Estamos falando de moitos cartos e de moitas persoas e de moitos miles de persoas que viven tamén disso. É que entonces ten que ter un apoio nesta situación. Entonces é o que pedimos, como se pide, como hai noutras cousas e noutros estamentos que tamén están dando apoio. Me parece ben, non estou criticando que non lle den apoios a outras cousas, ao contrario, non o criticamos, non que é necesario tamén ter en conta pois, iso neste momento. Por eso digo que eu non sei, eu penso que a moción que está perfectamente clara é que hai que votar en conxunto. Non sei se está portador de venir. Nos apoyamos o punto 1 e o punto 6.
Apoyamos o primeiro dos 6, os outros non podemos apoyar. Pois, bueno, votámosla en conxunto. Votos a favor? 4 votos a favor. Votos en contra? 3 votos en contra. Abstencións? 3 abstencións. Queda aprobado. A seguinte moción é do Grupo Socialista e paso a palabra ao seu autor. É a moción relacionada ca festa de interés turístico, bueno, ou con orden cualquier. Bueno, esta moción presentouse o 11 de febreiro, madre mía, xa fai 4 meses, cando todos estábamos inmersos na preparación do Entroido, polo que agora parece fora de lugar, despois de todo o que nos pasou. Pero a vida sigue e consideramos que temos que empezar a pensar xa no Entroido do ano que ven, aínda que debido ás malas circunstancias sanitarias que estamos sufrindo, non sabemos como vai a ser. Antes de ler esta moción, como introducción, quero dicir que os concelleiros do Grupo Socialista consideramos que despois destes meses de tanto traballo para preparar interpelacións e mocións, comprobamos as maneiras de actuar do noso alcalde pouco democráticas ou non aceptaron ninguna das mocións presentadas e pasando absolutamente dos acordos aprobados nos plenos. Polo contrario, espero que esta moción xa leve a cabo, deseando que deixe de actuar dunha forma tan soberbia que os demás concelleiros da corporación, volvéndolle a recordar que neste pleno a oposición representa o 70% dos votos dos vianeses e os que está en minoría. Dígolle que vamos a seguir facendo a nosa labor de oposición constructiva, aínda que siga usted dicindo que non ten obligación legal de levar a cabo ou cumplir as mocións que aquí aprobamos. Esta moción referente ao Entrudo é moi antigua, o ser aprobada xa inicialmente fai 6 anos e, polo tanto, é outro exemplo dunha desidia dunha persona que goberna únicamente aos seus a base de decretos e sin ter unha alternativa de futuro para o noso pueblo. Nos anos que leva aí, supoño que se daría conta que o Entroido é unha festa que vai grapada no ADN da nosa xente e ten un enorme significado para os que vivimos e tamén e para os que están lonxe emigrados, querendo entre todos convertilo nunha festa recoñecida en todo o mundo. Acepto e comprendo que algún forasteiro pense que é unha festa únicamente de fariña e borrachiras, pero é algo máis, señor alcalde, polo que volvemos a presentar esta moción e faremos as veces que faga falta hasta que vexamos que se ponga a traballar dunha vez para conseguir entre todos encumbrar o Entroido de Viana do Bolo ao nivel que se merece. Vou a ler a moción que presentamos o día 10 de febreiro deste ano. No ano 2014, o Grupo Socialista presentou unha moción para que se declarase o Entroido de Viana do Bolo como festa de interés turístico nacional, moción que foi aprobada por unanimidade naquel pleno. No mes de xullo do ano 2018, o Grupo Socialista volveu a presentar outra moción instando ao Grupo de Goberno presidido por Secundino Fernández para que se expuxesen os motivos polos que o alcalde non tramitou a solicitud aprobada no pleno anteriormente citado. Tamén se instou o actual alcalde Viana do Bolo para que requerise de Turismo de Galicia información e documentación necesaria para iniciar todas aquelas xestións que pudesen facer que o noso Entroido obtuvese a declaración turística que realmente se merece. Asimismo, instouse o Concello para que iniciase os trámites necesarios para inscribir no Rexistro de Patentes os ornamentos e símbolos do noso Entroido ao xurdir nesos días aquela polémica por evidente plagio que sufriu o noso famoso traxe de boteiro por unha coñecida firma italiana de alta costura. Aquel mesmo ano, a parlamentaria socialista Noela Blanco Rodríguez reclamou no Parlamento Gallego información sobre o estado desa tramitación, obtendo como resposta a súa interpelación que non costaba entrada alguna sobre este tema en Turismo de Galicia. O pasado 6 de febreiro, Noela Blanco, que é unha apaixonada de Viana e das súas tradicións, volve a presentar outra iniciativa instando a todos os partidos presentes para que se apoie a declaración do Entroido de Viana do Bolo como festa de interés turístico nacional, a cual foi aprobada pola maioría dos parlamentarios, instando a Xunta de Galicia para que apoie e impulse todos os trámites legales que favorezcan dita declaración. No turno de réplica, os parlamentarios apoiaron dita iniciativa
pero quixeron deixar constancia que quen debía iniciar os trámites desa declaración tiña que ser o Concello de Viana do Bolo, feito este que non se produciu nunca en ningún momento. En consecuencia, por todo exposto anteriormente, o Grupo Socialista insta outra vez o alcalde de Viana para que inicie os trámites necesarios para esta declaración, xa que parece que este tema non vai con ele, e deixar transcurrir 6 anos desde aquela primeira iniciativa de non realizar desde entón ningún trámite oficial neste sentido. Igualmente, exiximos que deixe de poñer excusas que son incomprensibles por os nosos vecinos e que defenda o noso entorno por unha vez, aproveitando así que todas as administracións implicadas mostran a súa disponibilidade para xestionar e tramitar que se declara o Entroido de Viana do Bolo como festa de interés turístico nacional. Viana do Bolo 10 de febreiro de 2020. ¿Alguna cuestión? Nada, Sí. Dejas de comentar. Bueno, nós xa iniciamos, o Concello xa antes da pandemia, antes, iniciáronse xa, non sei un pouco para pero bueno, sí. Perdón. Eso, que che dou. Entonces, bueno, xa pusémonos en contacto con a Consellería, a Dirección Xeral de Turismo. O primeiro que piden son 20 actuacióis, xa sabendes, ou, bueno, impactos ou repercusión relevantes en empresa que non sea só do ámbito de Galicia, sino a nivel nacional. Entonces, bueno, hasta ahora mandamos 58 anuncios, temos que ter 20, aparte de cumplir os requisitos, e que non teñan unha antigüedade máis que de 5 anos, o sea, ten que ser solo de 2015 ou 2020. Entonces mandamos 58, últimamente mandei outras a este señor que, bueno, como xa digo, da Dirección Xeral de Turismo, e hasta ahora, pues, algunhas valen, outras non valen, pero só nos valen 10 de todas as que mandamos. Mandamoslle, pues, El Mundo, Radio, Travel, Radio Televisión de Galicia, Confidencial, OK Diario, isto, todos os cousas que vos hai que buscar, todas estas ligazóns, e mandarllas a ele. E xa contestou. Entonces estamos en eso, estamos intentando pois conseguir as 20 que nos van falta. Xa che digo, de momento estamos mandándolle 60, algunhas valen, outras poderían valer. Tamén é verdad que algunhas, por exemplo, eles poderían valer que admitiría, pero despois tienen que ir a Madrid, terían que ir a Secretaría de Estado de Turismo, terían que ir a Madrid, que dice pois, que alguna vez pode ser que digan que sí ou digan que non. Entón, isto é lo que estáse traballando e oxalá podemos conseguido, porque xa te digo que levamos feito bastantes ligacións que dan traballo buscar isto, mandalo, que che volvan a contestar, pero bueno, eso de mente. O traballo faise con gusto. E en eso estamos. Vale, nos empezará a facer ese ano 2011, xa levaríamos tempo adelantado, e eu creo que é un dinero moi importante. Porque Viana, porque falamos de 300 euros. Que falamos dun dinero bastante importante para o Concello de Viana por ser de interés turístico nacional. Bueno, a ver, sí, se está facendo. Quer dicir que é un traballo que non pudo haber empezado a facer antes, non deixalo cando o PSOE presentou a moción. Eu creo que non se están facendo ben as cousas. Creo que non se están facendo ben as cousas porque, vamos a ver, perdonadme, teño unhas anotacións aquí, están en castellano porque, vamos a ver, as leyes que hai que aplicar para poder pedir que unha festa sea de interés turístico nacional é unha normativa, unha lei nacional. Entonces, é unha lei que se saliu o 25 de julio do ano 2019 e dice que hai que facer un plan de difusión da festa en cuestión. Entonces, o plan de difusión, o primeiro que dice, vou a leer en castellano, porque está en castellano. Este plan de difusión debe tener al menos los siguientes contenidos. Crear una página web propia dedicada a esta fiesta, la cual ofrezca contenido multimedia actualizado sobre la fiesta y que permita al potencial asistente interactuar con esta, teniendo en cuenta que a la hora de la declaración de fiesta de interés turístico se valorará la aportación de un informe en el que figuren los datos relativos a la accesibilidad y a los parámetros del tráfico de dicho sitio web. Es decir, primero hay que hacer una página web. Pedito que se faga esa declaración. Segundo,
También se considerará muy importante que los usuarios de la sociedad de información utilicen masivamente los denominados buscadores de contenido para navegar por la red, y especifica que resulta de vital importancia que la fiesta en cuestión, Entroido, cuente con el mayor número de resultados de búsqueda en estas herramientas, con el objetivo de promocionar la fiesta en la red. Primero hay que crear la página web y después todo esto. Además, esta ordenanza considera necesario promocionar y posicionar el Entroido como fiesta de interés turístico nacional en las redes sociales. A tal efecto se valorará a la hora de la declaración la aportación de un informe que refleje el impacto de la web del Entroido en las redes sociales. Hay que empezar haciendo eso. También, outra cousa, también se le dará gran importancia a los idiomas utilizados en la web. Es decir, hay que hacerlo en varios idiomas para ofrecer el contenido y promocionar el Entroido de Viana en la red en todo el mundo. Más cosas que tengo. Existe a disposición de los solicitantes un servicio electrónico de presentación de solicitudes al cual se podrá acceder desde la sede electrónica del Ministerio de Industria, Comercio y Turismo. Muy fácil. Unha simple firma digital, entrase. Eu baixei todo e teño aquí. Tamén dice que en último lugar se indica que el plan de difusión necesario para la declaración también valorará positivamente, entre otros aspectos, que la fiesta propicie estancias de máxima rentabilidad turística y hábitos de conducta saludables en pro de un turismo sostenible. O turismo sostenible é o que temos aquí en Viana. Temos todo casas rurales. É o máis fácil do mundo. Non sei que falta. A ver, unha cousa, nós empezamos polas cuestións de tipo de repercusión, a repercusión nos medios de comunicación a nivel estatal, porque eso non podemos cambiar. O da página web podemos facer no momento que teñemos as 20 a página web e a contratar a unha empresa que nos la paga. Costará 6, 7, 5, 8, 10, non sei o que costará, pero con esas características que pode, pois habrá que facer, pagar a unha empresa para que faga unha página web. Pero as repercusións que é onde está, e por eso puñemos en contacto ca de turismo, foi un problema que houve sempre. Aquí foron aquí, de sempre dixen, o problema son as repercusións de ámbito estatal que piden a normativa. Antes pedía esas e antes pedía outras. Cambiou a normativa, no ano 19 Sigue sendo igual. Había unha antes era máis. Antes era máis. 2019 prácticamente igual. Antes tiña máis repercusións. Ora, por exemplo, nestas repercusións que acaba de dicir Graciela, pois resulta que hai algunhas que salen en medios de difusión de todo o Estado e o técnico da Xunta, que é o que lle mandamos para que as analice para que tal, que é un técnico da Axencia de Turismo, pois dícenos que non vale. Ele ofreceuse, falamos con ele precisamente cando veu Navacastro aquí ao Entroido este ano, ese técnico, falamos con ele personalmente, falamos con Navacastro e dixemos, nada, nosotros mandarle aquí ao técnico toda a documentación que tenes e ele vai dicindo e tal, e vai nos axudar a facer o expediente. O expediente é laborioso, non é un expediente de facer 4 folios e mandalos para Madrid. Porque, claro, mandamos para Madrid 4 folios e cando veña dicindo que non, digamos, non, é que non presentar a documentación, é que non se presentou isto, é que non se presentou outro. Cando teñas que ter o expediente, tens que ter o máis ou menos amañado, porque é o problema. E xa era o problema antes. E xa o problema, supoño que cando esta moción se aprobou no goberno do anterior alcalde de Andrés Montesinos, que tuvo 3 anos tamén, con ela aprobada, e tampouco se deu conseguido, pois será porque non era tan fácil, tampouco daquela, me imagino. Entón, agora, neste momento, nos mandamos, e o máis difícil é iso, son esas cuestións de reminiscencias que pode haber nos diarios e nos medios de comunicación de ámbito como mínimo estatal. Entón, valemos, por exemplo, este ano do Radio Nacional de España aquí, esa vale, porque era unha emisión para todo o Estado, e falouse do Entroido para todo o Estado. Que pasa? Hai moitas que non as consideran, por exemplo, vai o folión de Viana, a Cantabria, e sale no diario de Cantabria, por dicir algo, que o Folón de Viana estuvo ali e, según os técnicos, dicen que eso non vale. A pesar de que é unha noticia que sale fora de Galicia. Pois dicen, non, eso non vale porque é unha noticia que sale fora de Galicia, pero sale no diario de Cantabria, que nada máis ten
cabida en Cantabria, por dicir algo, ou que van a Asturias ou que van a outros sitios. Entón, é moi complicado, por eso empezamos por aí. Non empezamos por a página web, que é o que dicías tú, que é a razón, que dice todo iso da página web, iso é máis fácil, porque a página web agarras, contratas unha empresa e xa che fai unha página web. Pero claro, o de todo iso que ten que salir nos medios de comunicación, iso non é tan fácil, ou pagamos anuncios do Concello. E dicimos, bueno, pues este ano vamos a anunciar, o ano que ven vamos a anunciar o Entroido de Viana no país, nas páxinas de todo España, no país, no mundo, vamos a anunciar anuncios na televisión española ou na Antena 3, e entonces gastamos o presupuesto todo do Concello en anuncios. Sí, home, tú... A ver, é que non pensáis, eu non sabía o que costa, non pensáis o que costa un anuncio. Eu non sei o que pode costar un anuncio na televisión española, pero xa aposto que eso que non sei se teremos cartos para pagalo. E non vamos poñer un anuncio un día solo, porque entonces 20 segundos, un día. É dicir, que eso a ver, se se quere facer esas 20 repercusións que nos piden, pagándolas, entonces aquí hai que poñer moita pasta encima da mesa. Non vale decir, pois gastamos 5.000 euros. Con 5.000 euros non poñemos ni uno. Aposto con un anuncio no país, para todo o Estado, igual vale, pois non sei, os 5.000 euros xa, o anuncio. Dicindo da festa de Viana. Porque iso é carísimo, eu ben vexo que costan no SIL. Por exemplo, ya un diario digital. Ou na voz. E na edición do Ourense, non na edición de Galicia, por exemplo, na voz, ou na región, o que costa. Agora, figúrate, sacar un xa a nivel de Galicia o que costa, xa non che digo nada. Igual costa menos a nivel de España. Que? Igual costa menos a nivel de España. Sí, claro, pois sí, supoño que sí, claro. Non por ser a nivel de España, pero despois... Pero é que se non o preguntan, non porque salga a nivel nacional vai para a nivel de Galicia. Nós, por exemplo, o Radio Nacional aquí, conseguímoslo solamente pagando os gastos e non cobraron nada por facelo, porque por unha casualidade de movimientos de personas que conocemos un lado e do outro e conseguimos a través de uns e a través de outros e tal, e conseguimos convencerlos para que viñeran aquí e pagamos solamente os gastos que repercutiu de desplazamentos, pagarlle a comida, pagarlle a dormida, pagarlle o traslado de materiales, pagarlle non sei quantas cousas, ainda con todo, non cobraron nada, e o que costou. Pero hai programas e cousas... por exemplo... Pero mira, é que vale máis publicidade, porque hai moitos programas, aquí hai un que saliu no país, País Economía tal, a nivel, que era do tema de Dolce Gabbana. O tema non vale, entendemos que a intención desta é falar da controversia dentro do todo de Viana, non vale cualquier noticia que salga en el país, vale, mas ten que ser publicidade, de outra maneira. Non vale cualquier cousa. En Lecturas tamén saliu, Lecturas é unha revista Galicia. Entendemos, non vale, tamén me pon, entendemos que a intención desta información falar da controversia do Tortuguio de Viana e os deseños de Dolce Gabbana, non da festación. E como esas, xa che digo, 70 e pico vamos. Isto é o máis complicado, digamos, porque hai que conseguir as 20 que teñan un antigo de 5 anos e tal. Unha vez feito iso, como dice Secundino, facer a página web e outras cousas que piden, consideramos que se isto conseguimos telo, o demais pode vir rodado un pouco espacio de tempo. E en eso estamos traballando. Habrá que buscar por unha persona para buscar 20 noticias e non facer 20 anuncios, non dá tan difícil facer 20 anuncios. Se despois lle van a dar unha... Pero, como nos dimos conta? A ver, nós o que podemos, se queredes, ao próximo pleno, traemos, anotamos, ao próximo pleno traemos o que costa un anuncio. Non, vai. Non medio de comunicación a nivel de todo o Estado. A nivel de todo o Estado. Para que se sepa. Se facéis esas cousas, que se está traballando, pero se non se fai nada, vamos a decir... Pero vamos a ver, está dicindo que se intenta... Cuando levaron a moción ao Parlamento, non se non, dixeron que o Concello ya non dixeron nada. Vamos a ver, pero é que é moi fácil mandar... Eu mandamos mañá mismo se queredes todo o documento. Non hai problema. E despois, cando cheguen ali, dirán, é que non cumpre os anuncios, é que non cumpre isto, é que non cumpre outro. E hai multas que pagar para equivales, para a xencia vale, e despois xa me dice, ahora hai que mandar ao Estado. O que resolve é... Se tú non O que resolve, perdón,
E o máis complicado de conseguir. O bo é que teño eu e do 7 de agosto de 2019. Se non temos todo para que non lo den, que facemos? Que facemos? Solicitamos como nos vendino para que chegamos, non, fuera, teremos que facer. Por exemplo, mandamos a Xunta, toda a Dirección Xeral de Turismo, que está colaborando con uns técnicos, que está colaborando con nós, sin problema ningún, e mandamos todo, e todo nos vai. Claro, podemos dicir, no, presenta todo, preséntase todo. Vale, pois pode dicir, pois vale, xa nos dixo, vosotros podemos presentar o que dá gana. Eu opino, en base a toda a información que ten a Dirección Xeral de Turismo, que tramitarán máis cousas destas, e que saben, son técnicos, que nos dicen que isto que non cumpre, pois eu tampouco non teño por que non lle creer ao técnico de turismo, encima que trabaja na Dirección Xeral de Turismo. Claro que podemos mandar non é ningún cargo político, é un técnico. Podemos mandar todo isto a Madrid, pero se lle echamos a mandar estas 60 ou 70 a Madrid, virían ahora aprobadas en vez de aprobadas, entre comillas, virían 10 ou 9 o chico que o técnico da Dirección Xeral de Pero de maneira de outra maneira. Axúdanos a saber o que vale, o que non e tal. Eu non podía dicir para unha persona de equipo a mandar algo ao Ministerio para eso da... Pois se quere mandar... Mandamos a 70 que temos, así está claro, mandamos. Mandamos para a semana que ven, non hai problema ningún. A página de turismo non vai, claro. temos, pero a página de turismo temos unha página que ten turismo e o troito é unha parte importante desa página. Podemos dicir que isto tamén é importante, que se está na elaboración. Ten que ser unha página só dedicada. Podemos dicir, podes ir facendo todo a vez. pero podemos dicir, a página de turismo está en elaboración, e se non nos pones a pega, iso é cuestión de 15 días ou un mes. Hai que generar esa idea de facer, de declarar de interés turístico. Entonces, eso tamén debatemos. Está pedindo que a xente busque. Entonces, búsquedas. Entonces, ten que haber esa página web e ten que generar. A ver, a página web é o máis sencillo, porque unha página web non é tampouco sumamente caro. Podemos servir o concello que é unha página web. O problema que debemos non é iso. Outro, non a página web. Entón, podemos dicir, bueno, pues podemos incluso facela xa, se se quere. Pois non hai problema ningún. Encargámosla para a semana que ven ao técnico a página de turismo. A página de Montroito, para que teña fila. Vamos ganando tempo. Vale, pois xa está. Pois xa, eso comprometémonos a facer a página. Despois, eso nós non nos podemos comprometer sin Madrid os que deciden. Vemos moi ben a página de turismo, tedela moi chula, tedes todos os requisitos, pero non tedes esas entradas a nivel nacional, porque tal. Despois non vamos chegar aquí. É que, claro, non mandaste, non. Mandamos o cargo. Porque tú vemos un traballador do Concello, unha traballadora, buscando mes por mes, etcétera, buscando en internet, buscando entradas en todos os sitios, falando con moita xente para que as buscara, e conseguimos entradas que non sean de Galicia só, porque se xa desbotamos, porque se xa vemos que non vale, outras que aparecían no resto do Estado 70 e pico. Non que aparecía Viana, que o Entroido de Viana 70 e pico veces fora de isto. Pero o técnico dice que non vale. Non vale porque se son no diario de Cuchilla de Cantabria, porque hai alguna, pois non vale porque sea un diario regional de Cantabria. Diario de León, que tampouco. Diario de León, porque tamén van ao Entroido, non sei que de León, pois tampouco vale. E no país en lectura se é referido a Dolce Gabbana política non vale, ten que ser que é de Entroido de Viana, si non para outros entroidos, conjuntamente un reportaxe sobre Entroido de Xinzo, Berín, Dorito de San, tampouco, porque non se refiere especificamente a Viana. Pero non vale. Cando foi o de Dolce Gabbana, nos parecíamos que o de Dolce Gabbana que igual podía valer. Dixemos, temos unha vida política que saliu nas televisións, saliu pero non vale. Si como técnico non vale. Na sexta, teño unha da sexta tamén que fala, pero como fala de Berín e de máis sitios, non se dedica especificamente a Viana e pone, non vale. En outros... Claro, no Entroido de Galicia, non fala de Viana, muchísimo. Cando, por exemplo, vai a Fitur, por dicir un exemplo, pois a Xunta fala dos entroidos, pois sale tamén Viana do Bolo, a palabra Viana do Bolo de Entroido, pero non vale por culpa de que fala de todos os entroidos de Galicia. E ten que ser específico de Viana.
Iso é o que nos dicen os expertos no tema. Pero nós, a página web se é, pois comprometémonos a facela. E mandar, que despois, cando volva para aquí, se ven, ojalá veña aprobado. Se non ven aprobado, non vale dicir, é que non mandaste, é que non sei que, é empezarnos con nós, botándonos unha culpa de que estamos dicindo neste momento que non conseguimos esas entradas. E depois, por supuesto, de facer publicidade en medios de ámbito estatal, pero nas páxinas de ámbito estatal, non vale facer unha páxina do país que sea solamente de Galicia, non valería. Nin vale a desconexión que ten Antena 3, pois ten unha desconexión con Galicia que solamente fala das noticias de Galicia, ou a Radio Nacional de España das noticias que sale en Radio Nacional de España en Galicia. Iso non vale, ten que ser para todo o Estado. Teño unha das que pon, non vale. Entendemos que unha mención ao Entroido de Viena dentro dunha reportaxe que inclúe boa parte dos entroidos galegos. Quedas que nos, claro, mandase todo isto pretendendo, pois, pensamos que íbamos a ter bastantes. E, oye, pois seguimos traballando nisso, como outras muitas cosas. De todas formas, bueno, nós estamos de acordo seguiremos buscando, mirando, e hasta que podamos conseguir. A pesar de que, bueno, a pesar de toda a exposición de motivos, como se fora unha culpa nosa de que non facemos nada. Pero, bueno, o que é a parte resolutiva estamos de acordo. E tampouco, a pesar de que tamén no preámbulo da exposición de motivos dice que solamente actúo por decreto, pois quero recordar ao portavoz do PSOE que se actúa por decreto é porque esta corporación quitou a Xunta de Goberno. E non hai Xunta de Goberno. Entón, as competencias que tiña a Xunta de Goberno, pois ten que telas ao cargo. Entonces, teño que fazer un decreto. Se houver a Xunta de Goberno, aprobaríase na Xunta de Goberno. Por exemplo. Pero, bueno, eso non ten nada que ver ca moción. É que usted dixo así. Non nos bota a culpa. Non, dixen a corporación. A corporación municipal non dixen de que agora, dixo a corporación municipal que quitou a Xunta de Goberno. E tiña capacidade de facela que quitou. Bueno, alguna cousa máis? Votos a favor da moción? Apróbase por unanimidade. A siguiente moción. Queda unha moción. Bueno, vexo nas últimas fechas que lle fizo caso a esta moción. Moitas das cousas que traemos aquí xa fizo usted. Teño que deciros algunha cousa. Sigue ainda sendo moito zudo no tema do aparcamento na plaza, que iso podíamoslo cambiar este bravo, é dicir, aparcar hasta as 8:30 da tarde. No, pero hai un acordo plenario, ¿no? Donde se modificó. Donde se aprobou eso, pero non nos hizo caso. Pero los acuerdos plenarios habrán de cumplidos. Si está aprobado por pleno... No, pero este señor dice que los cumple si quiere. Entonces, no, pues... no puede decir eso. ¿Cómo va a decir eso? Ha dicho eso, que usted... Sí, a última vez dixo que os cumplía si quiere. No. Bueno, eu podo ler a moción. Leo a rápido exposición de motivos. Ante a nula presencia do alcalde no noso pobo durante este período de confinamento e a súa manifiesta incapacidade para gestionar esta grave crisis do noso concello e ante as pantadas que escenificou durante esta comprometida etapa diante de todos os veciños desaparecendo e non tomando ninguna medida excepcional en aras de mellorar a protección e a saúde da nosa xente, así como a despreocupación amosada cara ao noso pobo saltando o seu confinamento únicamente para vir a fotografiarse para a súa ineficaz propaganda de mal gobernante. Vémonos na necesidade de exixir ao alcalde que, polo menos agora, inicialmente, que se tomen as medidas siguientes. Propoñer a modificación da ordenanza vixente na que, entre outros sectores e actividades, regula o uso da vía pública por parte do sector da hostelería de tal maneira que se amplíe o espacio de uso para terrazas e sombrillas, permitindo aumentar a instalación de mesas para que o amparo da normativa que regula o seu uso e a partir da entrada en vigor da segunda fase da desescalada o próximo día 11, recordo que isto fizos o 4 de maio, o próximo día 11 do presente mes de maio, os negocios de Viana vexan paliados os efectos da tersa ocupación dun 50% das mismas, tendo en conta que o uso e a apertura das terrazas serán fundamentales cando se permita a súa reapertura. Así mesmo que se aproba unha excepción de tasas establecidos sobre o número de mesas destes establecimentos, suprimindo todas as cobranzas que hasta a situación da desescalada sexa totalmente favorable
e permita que os negocios deste sector recuperen a normalidade na súa actividade e, polo tanto, nos seus ingresos e lles permita levar adiante a viabilidade destes negocios e da súa economía familiar. En cuanto ao comercio xeneral, debense tomar medidas que apoien o comercio local e de proximidade para a súa digitalización, propoñendo unhas axudas económicas directas para todo o sector, apoiando as ideas que favorezcan o comercio electrónico e realizando campañas de promoción na vila para que se compre destes comercios de proximidade. Exixir ao alcalde para todas as compras e suministracións que se efectúen desde o Concello sexan realizadas nos comercios de Viana do Bolo e non como ven acontecendo hasta agora. Exixir tamén ao Concello que axilice no posible o pago das facturas e proveedores locais e que a posta en marcha desta medida se realice de forma inmediata debido a que cada día que pasa provoca unha fractura cada vez maior na economía local. Ademais, desde esta agrupación queremos agradecer a responsabilidade que amosaron os comercios e a hostelería local, xa que a pesar do gran esforzo económico que lles iba a supoñer, tomaron na súa maioría a decisión de pechar mesmo antes de que se promulgase o estado de alarma. Por eso consideramos que agora o Concello de Viana do Bolo non os pode deixar abandonados, debendo, por tanto, xestionar e propoñer unhas axudas directas ao marxen de que estas se adopten ao marxen das que se adopten por parte do Goberno ou desde a Xunta. Tamén lle volvemos a lembrar que existe unha moción aprobada por todos os grupos que, como todas as demais, o alcalde incumpliu arbitrariamente referente á modificación da ordenanza que regula o aparcamento de vehículos na Plaza Maior e nas rúas contiguas durante os meses do verano, na que se ampliaba ese límite de aparcamento fixado actualmente hasta as 18 horas hasta as 20:30 horas para que coincidan co horario de peche da maioría dos comercios, evitando así o prexuicio que orixina actualmente este grave inconveniente aos comerciantes. En consecuencia, e por todo o exposto anteriormente, o Grupo Socialista insta ao alcalde para que inicie os trámites necesarios para que se tomen as medidas aquí exigidas e que palíen no posible as dificultades desta travesía polo deserto que vai a supoñer esta lenta desescalada para o comercio local de Viana do Bolo. Igualmente exiximos que deixe o carón do seu caprichoso discurso sobre o horario do aparcamento da Plaza Maior e que por unha vez atenda as reivindicacións da maioría dos comerciantes afectados para que os días laborables se amplíe ese horario de aparcamento hasta as 20:30 horas en toda esa zona durante toda a temporada estival. ¿Alguna cuestión? ¿Hay un acuerdo plenario xa sobre eso? O sea, A ver, xa lo digo. con respecto á moción, nos, desde logo, non podemos aprobar esta moción, primeiro, porque aquí na exposición de motivos, desde logo, estes graves acusacións que se me fai a min personalmente, desde logo están fora de lugar. Xa o expliquei anteriormente, non vou volver a explicar todo isto, e, desde logo, pareceme gravísimo todas estas cuestións que se están explicando, agora por escrito, nun documento, e que se pretenda que aprobe. É dicir, é igual que se pretendera que aprobe o alcalde unha cousa que dice que se chama todo eso. É dicir, o grupo que apoia a alcaldía, que se pretenda que aprobe isto. Iso xa está feito, precisamente, supoño, para que nos votemos en contra, porque insultando, ou casi insultando, insinuando unha serie de cousas do propio alcalde, desde logo non nos parece justo. Despois, hai todos estes aspectos que fai aquí destes puntos do 1 ao 5, desde logo penso que nós temos cumplido sobradamente todos estes aspectos do 1 ao 5, desde a normativa e a ordenanza que hai vixente sobre o tema das mesas. Nós faremos dentro da legislación e dentro da legalidade os meses que tuveron que ter pechado, por suposto, legalmente está estudiando para que non paguen. Tamén a ampliación do terreno na normativa que hai en vigor, na ordenanza que hai en vigor, non hai ningún sitio, ningún problema de que teñan máis espacio sempre cando a vía pública o teñan. Lógicamente, se lle piden
se pide, pois non sei, por poñer un exemplo dun local, pois o Chicote ou a Cafetería París, que lle ampliemos o local para as mesas, pois lóxicamente xa non somos competentes na travesía para poñer mesas, porque iso depende de infraestructuras, entón xa non podemos dar ni siquiera a facultad de poder ter mesas na travesía, porque depende de infraestructuras, e así foi pedido algunha vez un informe de infraestructuras, dixeron que iso era competencia deles e de feito están pedindo a infraestructuras. Non sería posible este ano que houbera excepción de tasas a todos os locales? A excepción de tasas senón que se aprobe unha normativa nova, o cual aprobar unha normativa nova e unha ordenanza nova e aprobala leva un período que, cando se dé aprobado, este ano xa está caducado, porque temos que considerar, primeiro, ten que haber unha aprobación inicial no pleno, ten que haber unha exposición pública, ten que volver a aprobación outra vez ao pleno, e só votamos 3 ou 4 meses, o cual, desde aquí, encima, entraría en vigor a partir dese día, o cual, o resto tería que pagarlo atrás, é dicir, iso é inviable, inviable para este ano, me refiero, non digo que para se quere estudiar para non volver a cobrar outro ano, pois non digo que non, pero para este ano é viable de aprobar unha ordenanza de que se elimina as tasas esas, igual que en outro tipo de ordenanzas que están aprobadas, eso desde o punto de vista legal. Nos, desde logo, o que sí que se está estudiando é cando ten que estar pechados, pois lóxicamente, se tú estás pechado durante 2 meses, tú non fixeche uso da vía pública durante os 2 meses. Entón, eso sí que se está estudiando por parte da Secretaría para que poda mirarse. Igual que o espacio público, porque na ordenanza non dice que non hai ningún problema na Plaza Mayor, por exemplo, pois a única limitación, aí ten competencias o Concello, porque é competencia municipal, se piden máis espacio, pois non hai problema. En principio, o problema que hai é pasar os coches. Se consideramos de que ou aparcan os coches. Lóxicamente, se aparcan os coches onde lles dá a gana, non hai ningún tipo de norma, se poden aparcar hasta as 10 da noite ou hasta as 8:30, o cual, entonces, a ver onde meten as mesas, porque esa é outra. Lóxicamente, se as mesas son no Brao e están os coches aparcados hasta as 9 da noite ou as 8:30, pois a ver como fan para meter as mesas despois, e meten un coche, porque, lóxicamente... No mes de julio e agosto, ás 7 ou ás 8, decir, que non... A ver, eu estou falando... As mesas pouca xente vai a... No, pero eu estou falando de que se tú ás 8:30 dices que ten que, como dicindo máis adiante, que ás 8:30 que habría que modificar a ordenanza tamén, porque iso é unha ordenanza, non é unha cousa que se aprobe así, vamos votar nun pleno e tal. As ordenanzas, polo que dice a legislación, ten que presentalas ao goberno, e hai que presentar unha ordenanza particularizada, non aprobar unha moción dicindo, vamos rebaixar, eso non é así legalmente, non é que diga eu. Hai que rectificar. Hai que facer unha ordenanza. Pero, bueno, E a ordenanza, se eu, no pleno que se falou desta ordenanza, quero recordar... Ese pleno foi o ano pasado, Pero lo ten feito tranquilamente. Sí, pero déxeme falar, quero recordar que esta ordenanza está en vigor, está aprobada sin ningún voto en contra na Corporación Municipal cando se aprobou, non houve ni un solo voto en contra, incluso se recolleron aportacións do Partido Popular sin máis lejos, que hai un trozo da calle María Pita desde diante do Viana 76 hasta a travesía, que iso non figuraba na ordenanza inicial, e o Partido Popular propuxo que ali que tampouco se podía aparcar, e recolleuse, e iso, por exemplo, está aprobado sin ningún voto en contra. Non houve ni un solo voto en contra cando se aprobou esa ordenanza, ni un, é non mirar na entón, agora, os partidos políticos que no seu pasado votaron a favor, agora, dali a un ano ou 2 anos, dicen que hai que tirar todo, pois nos parecenos que non é de recibo. E nos estamos en desacordo de cambiar a ordenanza. Entón, se se quere presentar unha ordenanza por parte dos grupos da oposición, que a presenten. Eu non sei se é legal que a presenten ou non, nós non vamos presentala porque nós estamos en desacordo con esa, porque foi unha ordenanza que se presentou e que se aprobou despois de debate social, de debate entre os grupos políticos, valorouse aportar o Partido Socialista, por exemplo, aportou cousas tamén esa ordenanza, por exemplo, en determinados aspectos, tamén nos aportou naquele momento, o Partido Popular aportou, houve un consenso entre os 3 grupos para facer, e agora rompes ese consenso. Non sei en base a que, porque as circunstancias son as mismas. As circunstancias son iguales
Ahora, o ano pasado, ya hai 3 anos. Igualicitas. Non son as mismas. O ano pasado non me digas a mí que non son as mismas. O ano pasado, Cando tens un montón de comerciantes que están pedindo todo o mundo. Non están pedindo todo o mundo. Nos temos moito que non pedimos ao revés, Bueno. A ver, ora dime a min, os que teñan negocios de hostelería, bares, por exemplo, a ver, cando chegue a hora das 8 da tarde, e media, porque dice as 8 e media, que cando se van apartados os coches son as 9, 9 e pico, a ver onde está a xente nas terrazas, porque un coche, despois, onde se mete o coche, onde ten a terraza, terá que sacar as mesas, terá que poñelas, porque non pode ter as mesas ali ocupando. Terá que, se legalmente se pode aparcar, pois, como faz para ter reservado o sitio? Como faz? Non é así, porque entón, lógicamente, se está reservado todo o día. A ver, lógicamente hai determinadas cousas que saen un consenso, se chegou a un consenso durante 3 anos. Eu recordo que o primeiro ano, sin haber ordenanza ni nada, puxose voluntariamente, que non se aparcara na plaza e tal e cual. Desde logo, eu penso que calquer visitante que ven a Viana, o que quere é ver a plaza, non ver os coches na plaza, o coche ven en calquer sitio. Eso, tal. A primeira vez puxose tal. Despois, o seguinte ano, puxose de outra maneira, pois, un pouco máis, deixándolle uns avisos nos parabrisas, non sei que, pero, bueno, non se cumpría, porque non había ningún tipo de cuestión. Entón, foi cando se decidiu tomar cartas no asunto e fazer unha ordenanza. E esa ordenanza foi consensuada. E foi consensuada foron os 3 grupos políticos e tuvemos varias reunións, e tuvemos un consenso. E chegou e aprobouse e mirar as actas sin ningún tipo de voto en contra. Ni uno en contra. Cousa rara neste concello, pero ningún voto en contra. E agora, de buenas a primeras, pois hai que romper todo, outra vez. O que se conseguiu durante 3 anos, ou 4, na legislatura pasada, de poñernos todos de acordo, pois agora nesta legislatura todo o que se acordou mal para nada. E volvemos a enfrentar aos vecinos uns cos outros. Porque volvemos a enfrentalos, porque non sabemos de xente que non a quere. Porque aparte dos que ten negocios, hai moita xente, moitísima xente, que non ten negocios e que disfrutan da plaza e que queren estar na plaza, e que van cos nenos, e que van con non sei que. Hai moita xente que nos pide incluso para cortar o tráfico, que nos cortar o tráfico nos piden, porque lles gusta ir no Brao, e non que non sea Brao, ir para a plaza cos nenos e sentarse nunha terraza e ter os nenos por ali tranquilamente, sin que os molesten os coches. E estamos pedindo, e pedirono por moita xente. Pero, bueno, houve un consenso que se pode non satisfacer a todo o mundo, pero chegamos a un acuerdo entre todos. Uns querían máis, outros querían menos, pero, bueno, houve un acuerdo. Eu sei que algún negocio se pode se sentir un pouco perjudicado, pero tamén hai outras personas que se sinten perjudicadas. Pero tú non podes cerrar a plaza por dos negocios, por dos supermercados, a farmacia e todo isto. Pero que cerrar? Pero que cerrar? Que ni cerrar? Vamos a ver, eu sei que vou levar o coche a plaza, a comprar non vou, porque non vou ir a arreo hasta ali. Pero que chiquita que la plaza. Ir a aparcar o coche, comprar, estar 5 Pero que chiquita. Ir a comprar e marchar, eso Sí, sempre tengo se algún puede. A ver, tú podes ir comprar, parar ali e colle la compra. E máis que chiquita nada. Non están vigilando. Pero por que hai Yo acabo escrito un dos minuto. comerciantes firmando eso? ¿Qué? Por que hai escrito dos comerciantes firmando eso? É porque hai outro que firma ao revés. No, o que nos enseñaste tú outro día, José Antonio, onde está o escrito aquel? O que nos enseñaste tú outro día, onde está o escrito? Teño no concello, non. Pois o próximo día traigo e enseñalo, pero No, enseñalo no. entero. A ver, o escrito confirma. O escrito confirma. No, pero non te voy a firmar, que me enseño que pon na carátula. No, que me enseño que pon na carátula, porque outro día non nos enseñaste. A ver, vamos a ver, un escrito firmado por personas que hai protección de datos non se pode dar así, senón que as personas o autoricen. Se o autoricen, non hai problema. Pero outro día enseñou. Sí, pero señor, pero non Non é é que desde aquí tú non me ves a persona que firma. Bueno, pero Non se podo dar a ti. que puña na carátula. Pois exactamente o texto ahora Ah, mismo non me acordo. non sei, De agora outras non cosas, acordo. sí me acordo que solicitaban que eliminar o tráfico da toda a Praza Maior e peatonalizar tamén a Mazairas. Mentira. Mentira. Pois non podo Mentira, falar. mentira. No, mentira, claro. O sea, teño un escrito e dice de todo mentira. Vamos, home, eu vou a decir Pero vamos a ver, enséñanos a carátula, porque outro día nos decir, a xente se demanda é por Pero tú crees que vos están engañando, o que estamos engañando a... Pues claro,
de educación significa eu que tienes que aprender. Non se nos acaba Veña votando. votamos. Alguna cousa máis? Cuando se fagan Bueno, as por mocións, votos, podremos falar de outra cosa. é dicir, votos a favor da moción? Votos en contra? Queda aprobada a moción por 7 votos a favor. No, 6 votos a favor e 4 en contra. Perdón, como hai falta un libro. Bueno, hai máis asuntos, podría comenzar sendo rematado.